Muy bien. Pues cuando queráis. Muy buenos días. Cuando son las 9:07 de hoy, 7 de marzo del año 2025. Empezamos con un poquito de retraso porque hemos tenido un acto, una lectura con motivo del 8M, Día Internacional das Mulleres. Pois empezamos con un poquinho de retraso. Bueno, pois empezamos entonces primeiramente co punto número 1, que é a aprobación da acta, dicir que mentras non se cubra a plaza de novo secretario, xa que hai relevo na secretaría, pois a oficial maior, que Silvia Alonso, pois fará as funcións de secretario e pois a secretaría accidental neste pleno. Bueno, pois primeiramente a aprobación da acta sesión ordinaria do día 7 de febreiro de 2025. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Simplemente hai unha ausencia, que é a recurrente ausencia do exalcalde Paco Rodríguez, que leva xa casi 2 anos sin aparecer por o Salón de Plenos, pese a ser concelleiro electo e candidato á alcaldía. Bueno, pois, punto número 2, posto en conocemento a resolución ditadas dende a celebración do último pleno, en especial dos seguintes: decreto número 1048, do 7 de febreiro de 2025, sobre determinación, composición e funcionamento de Xunta de Área. Punto número 3, posto en conocemento do informe de tesorería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de xaneiro de 2025. Punto número 4, posto en conocemento da liquidación do orzamento de Consello Municipal de Deportes, exercicio económico 2024. Vamos ahora mismo á parte resolutiva, onde hai dous puntos en parte resolutiva, despois virán o que as mocións. Entón, no punto número 5.1, dentro da parte resolutiva, que é o punto 5, temos o apartado 5.1, proposta de determinación dos días festivos non recuperables para o ano 2026. Ten a palabra a secretaria. Bos días. La Comisión de Pleno Extraordinaria, en sustitución de la ordinaria del 27 de febrero de 2025, dictaminó por unanimidad de los presentes favorablemente el declarar como días festivos no Concello de Ourense para o ano 2026 con carácter retribuído e non recuperables o 17 de febreiro, martes de Entroido, e o 11 de novembro, San Martiño. Segundo punto, remitir á Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria o acordo que se adopte. Alguén quere facer unha intervención? Non. Bueno, pois entón simplemente vamos a votar. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. O seguinte punto é o punto número 5.2, convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia de convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso a diferentes categorías do seu corpo de Policía Local e das plazas de auxiliares de Policía Local entre a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia e o Concello de Ourense. Ten a palabra a secretaria. A mesma comisión de 27 de febreiro de 2025 dictaminó por unanimidade dos presentes favorablemente elevar ao Pleno a seguinte proposta: aprobación de dito convenio e facultar á Alcaldía Presidencia para que asine en nome do Concello o citado convenio, así como para realizar cantas xestións sexan precisas para dita sinatura, eficacia do convenio e entrada en vigor do mesmo. Moi ben. Por grupo de goberno, Toño, cando queiras. Buenos días. Nada, bueno, como ya dijo Silvia, se aprobó en comisión de pleno por unanimidad y nada, decir que es beneficioso porque agiliza los trámites a la hora de convocar las plazas y sacar posiciones de policía local. A nosotros nos ahorra recursos, tiempo, gestión administrativa, porque se encarga la Xunta totalmente de todo y ya estábamos adheridos hace 4 años, caducó, lo único que queremos es renovar otros 4 años, nada más. Alguén quere facer unha intervención? Bueno, pois basicamente eu penso tamén que isto é unha mostra de que o Concello de Ourense non ten especial interés en facer de xuiz para seleccionar as probas. É dicir, digamos, na Xunta de Galicia, non só por o que acaba de decir Toño, senón tamén porque, como todos sabemos o cal é o run da calle, de que as plazas para entrar nos concellos teñen un alto grado de enchufismo, pois o que nós estamos facendo obviamente é demostrando que non temos ningún interés en seleccionar por criterios que non sexan realmente obxectivos, non temos ningún interés en facer ninguna selección fora da lei e a proba é que delegamos esta selección na Xunta de Galicia. Bueno, pois nada máis, vamos a votala. Votos a favor? Tamén por unanimidade dos presentes. Bueno, pois xa está, entón ahora mismo temos as mocións que restan, Que son basicamente unha, dúas, tres, catro, cinco mocións. Empezamos entonces a punto 5.3, despois temos moción de urxencias, que non hai, despois temos xa rogos e preguntas. Entonces empezamos xa ca 5.3. Entonces, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á reapertura do Museo Municipal de Ourense, recuperando a súa actividade artística e cultural orixinal. Por espacio de 5 minutos no primeiro turno, ten a palabra Pepe Araujo, cando queiras. Gracias, señor alcalde. Bo día para todos. A verdade é que neste salón de pleno tense debatido moito sobre esta cuestión nos últimos anos, repasando as actas, falando cos compañeiros, encontramos pois que todos os grupos políticos foron ao longo desde o 2021 foron presentando mocións relacionadas co tema da reapertura do Museo Municipal. É unha cuestión na que parece ser que nos poñemos todos de acordo, por menos todos os grupos da oposición están de acordo en que este espacio non debería estar un día máis pechado para o disfrute dos veciños e das persoas que nos visitan. En ese sentido, tense esgrimido aquí moitísimas razóns por as que non debería estar pechado e temos escoitado argumentos tanto neste salón de plenos como fora do debate político, pero a través de os medios de comunicación, de cales iban a ser os posibles usos que iba a ter este espacio pechado. Pedimos ya ao Goberno Municipal que non pase un día máis e que o Museo Municipal pase a ser aquel elemento dinamizador da cultura desta cidade que o foi durante tantos anos. En ese sentido, nos parece unha anomalía democrática que o lugar este pechado e nos parece máis grave aínda que, estendo o persoal axeitado para poder atendelo con capacidade e tendo os fondos cos que ahora mesmo conta o Museo Municipal, fondos que foron sendo acumulados ao longo destes últimos anos de todos os artistas locais e daqueles que nos visitaron e que deixaron obras que se poderían estar expoñendo ahora mesmo, que todo isto non se lle este dando a rentabilidade cultural que se merece unha cidade como Ourense. Comentar a maiores que o Bloque Nacionalista Galego propón unha emenda de engádega á moción que presenta o Partido Popular e temos que decirlle que ya aceptamos porque, de feito, pois, asumo a culpa no sentido de que a hora de redactar a moción tiñamos que haber incluído tamén ese punto, porque é unha cuestión que incluso o Partido Popular tamén propuxo en innumerables ocasións en este salón de pleno, que sería a compra do edificio anexo ao Museo Municipal, unha compra que se intentou varias veces por parte do Concello de Ourense e que se atopou con atrancos desde o punto de vista hereditario, que logo o Concello tivo que asumir en algún momento pois o vaciado do edificio por riscos, que dicir que ao final incluso hai costes que se poderían descontar da compra, da adquisición dese inmoble e desde logo lle daría unha dimensión maior a un espacio querido por todos os ourensáns, que os artistas locais demandan, nos demandan por lo menos ao Grupo Municipal do Partido Popular casi a diario, que deberíamos loitar para que se volva a abrir este espacio, como outros na cidade. Ahora mesmo a cabeza o espacio Lusquiños, pero hoxe centrando a atención en este emblemático edificio que ten características propias que o fan único na cidade, que ademais ten unha definición urbanística que lle impide ser dedicado a outros usos que non sexan os que son de espacio museístico, pois con todo eso pediríamos ao goberno local que mudara ese plantexamento, que a cidade llo iba a agradecer, e que o Museo Municipal, que solo teñen que dar as instruccións necesarias para que se abra, porque todo o demais está feito, pois que a partir do mes de abril, a poder ser, que volver a estar prestando os servicios que prestou sempre aos veciños e ás veciñas de Ourense. Moitas gracias. A continuación, por favor, el BNG, señor Seara, cuando quiera. Moi bo día a todas e a todos. Ben, xa o dixo o concelleiro, efectivamente, este debate xa se ten dado en máis ocasións. Nós, en outubro do 21, presentamos unha moción na que pedíamos a reapertura inmediata do museo, pero ademais pedíamos a adquisición por parte do Concello do inmoble contiguo coñecido como a Casa das Cadeas, precisamente coa idea de dimensionar todo ese conxunto, todo ese espazo, darlle un contido complementario exclusivamente museístico. Bueno, estamos a falar dun espazo referencial a nivel de Ourense, pero tamén galego, e a relevancia do museo é tal que parte da nosa historia máis recente non se podería entender sen el. Falamos dun dos históricos e interesantes edificios nobles que se conservan na zona histórica, que foi declarado Conxunto Histórico Artístico en setembro do ano 75 e posteriormente ben de interese cultural, no que ademais da exposición permanente de Xulio Prieto Nespereira hai un pouco máis de 1.300 obras entre óleos, esculturas, pinturas e gravados, todos eles de diversas épocas e estilos e dos máis sobranceiros artistas ourensáns. Por tanto, é imposible xuntar tanta riqueza nun mesmo espazo. E este espazo, que debía ser a xoia da coroa, leva pechado desde hai máis de 3 anos, nunha decisión tan inexplicable como lamentable, por tratarse precisamente dun museo que contén o legado dunha pléyade de artistas sen parangón. E, por certo, e hai que decilo, leva pechado sen que o Partido Popular, que agora pon o berro no ceo, dixera mu cando estaba no goberno, e daquela o alcalde anunciara que trasladaría a totalidade da súa programación expositiva á Sala Valente para darlle máis visibilidade. E efectivamente, relendo a acta do pleno, atopei unha cousa que creo que ven, vamos, ao fío, non? Precisamente porque o defensor da moción é o señor Araujo. O señor Araujo dicía naquela altura, el era portavoz de Ciudadanos, ao fío do debate propiciado pola moción do BNG. "Conto todo isto", dicía, e aparece reflectido na acta, "porque me parece importante saber en que terreo nos movemos. E agora mesmo a segunda parte, que me parece tamén unha pirueta política, é que o Partido Popular presente unha engádega á moción que presenta o Bloque". Esa engádega era para convertir o museo no Museo de Arte Contemporáneo de Ourense. "Pero de verdade preguntamos ao Partido Popular exactamente cal é o seu papel no goberno municipal". Eso dicía vostede naquela altura. Agora o fillo pródigo Pepe Araujo chegou a casa pero daquela xa cuestionaba a sumisión do PP a Jácome, tragando con absolutamente todo e mirando para outro lado cando se estaba perpetrando un ataque á cultura. O museo é, ademais dunha xoia arquitectónica, falamos dun edificio renacentista do século XVI, o único museo do Concello que forma parte da Guía Internacional de Museos. Calquera persoa, e eu onte fixen a proba, que vaya a webs especializadas e webs relacionadas co sector do turismo, falo de Museos de Galicia, falo de TripAdvisor, falo de Butravels, falo de outras tantas, aparecen as recomendacións a visitar o Museo Municipal con horarios de apertura e peche. Que é o que se atopa a xente cando ven a Ourense? Un museo pechado a cal e cando. E dentro da liña do seu total desprezo pola cultura e pola arte, vostede, señor alcalde, xa intentou converter o museo en edificio administrativo. O mesmo, por certo, que pretendeu facer coa Sala Valente. E se daquela non prosperou foi precisamente porque a ficha impide un uso distinto do museístico, senón hoxe teñan por descontado que teríamos ali oficinas administrativas. Pero outro día, a concelleira de Contratación, doña Ana, na xunta de área do mes pasado, deu a clave do que realmente queren facer ali. E ali o que queren por é unha cafetería. E tal é así que na relación de cafeterías que deu a concesionar no futuro figuraba expresamente a do Museo Municipal. E para que iso puidera ser posible e non atoparse co mesmo atranco que se atoparon cando quixeron por ali oficinas administrativas, inventáronse a excusa do Museo do Viño. Porque se non é Museo do Viño, ten que ser cafetería. E unha cafetería non pode ser, por o que xa expliquei antes, porque impide ademais o plan especial e a propia ficha. Non? Por tanto, sería unha brincadeira se non estiveramos a falar dunha agresión á cultura propia, dunha agresión á nosa historia. Digo que vostede, señor alcalde, con esta decisión estáse ciscando no patrimonio cultural das e dos ourensáns, no legado daquelas persoas que contribuíron a que Ourense fora unha referencia no mundo da arte e da cultura. Hai unha frase dun escritor estadounidense, Ray Bradbury, que di que non é preciso queimar libros para destruir unha cultura, simplemente. Hai que facer que se deixe de lelos. E eu traslado a este debate. Non é preciso queimar cadros nin obras de arte para destruir unha cultura. Simplemente pechar o museo para que a xente non poida velos. Por favor, del Partido Socialista es Natalia Benítez. Cuando quieras. Ben, moi bos días a todos e a todas. Ben, é certo que o peche do Museo Municipal é un tema bastante recorrente, sobre todo dende que goberna este concello Gonzalo Pérez Jácome, grazas ao apoio inestimable do Partido Popular. É curioso, sí, decía o meu compañeiro Seara que o Partido Popular traía de novo esta moción cando fai 4 meses tamén a traía o Partido Socialista, e tamén é certo que no anterior mandato, despois de sair do goberno, a trouxo o propio Partido Popular. Con isto da resaca do entroido, eu pregúntome se non lle será máis cómodo, en vez de traer mocións repetidas aos plenos que trouxeron outros grupos, que xa entren de comparsa ao goberno de Gonzalo Pérez Jácome en lugar de criticar, porque igual temos solucións máis rápidas e deixamos de marear a perdiz. O Museo Municipal é o espazo cultural máis importante de Ourense, sen lugar a dúbidas, dende fai máis de 40 anos. Ninguén nesta cidade entende, señor alcalde, que se teña pechado sine die dende fai anos simplemente polo seu capricho. Hai milleiros de obras e fondos dentro do Museo Municipal e é imposible a día de hoxe, porque non o permite o plan especial, o seu cambio de uso, a lo menos polo momento, porque está limitado, como ben de interese cultural, a espazo museístico. Por lo tanto, nada de tabernas e nada de bares, porque por enriba de vostedes e as súas ocorrencias está a normativa legal. Está claro que Ourense e a veciñanza de Ourense e o turismo necesitan novos espacios expositivos e culturais. Por que? Porque temos un patrimonio cultural inmenso e unha recua de artistas que necesitan ubicar as súas obras, e todos e todas o sabemos. É inxusto que se priva esta cidade dun espazo natural tan importante situado no seu corazón simplemente polo capricho dunha persoa que, inda por riba, neste caso, goberna en minoría este concello. E todo empezou con que o iba a converter no Museo do Entroido, logo no Museo do Viño, logo nun bar, partindo da base de que xa quería facer o mesmo ca Sala Valente, pero saliulle mal. O éxito da Sala Valente está aí, grazas ao anterior goberno do Partido Socialista que pelexou por recuperar o Banco de España. Quizáis, se vostede recapacitara e reabrira, mentres non o poda convertir en un bar, o museo a toda a cidadanía, estaría acertando. Porque hai moitos turistas e moitos veciños e veciñas de Ourense que agardan por ese espazo, disfrutalo e coñecer o seu patrimonio e a súa identidade. Nos fai 4 meses traíamos a debate este mismo tema, porque precisamente fai 4 meses empezaba o ruxe-ruxe das tabernas e bares que quería colocar o alcalde nese espazo. E pedíamos o mesmo, pedíamos que se reabrira inmediatamente porque non entendemos que siga pechado, pedíamos incluso que se creara unha exposición permanente da historia da nosa cidade, que en moitos casos é descoñecida por todos e por todas, e tamén a adquisición da Casa das Cadeas, para ampliar o Museo Municipal. Nin está, nin se lle espera o goberno local neste aspecto. Desde logo que suscitará unha maioría da oposición, polo de agora, de todos os da oposición, neste pleno, pero non imos arranxar nada se non conseguimos que os que gobernan recapaciten. Polo tanto, nós, por suposto, imos votar a favor, por suposto, imos a seguir loitando e non só creemos que haxa que reabrir o Museo Municipal, senón que hai que crear outros novos espazos expositivos e culturais na nosa cidade, señor alcalde. Malia que a vostede eso non lle guste, prefira mellor os bares e as tabernas, eu creo que todo é importante para a veciñanza. Muy bien. Por el Grupo de Gobierno y Democracia Sana hablaré yo. Han dicho una sarta de mentiras en todas sus intervenciones los tres partidos. Al margen de que han dicho alguna mentira ya directa, como Luis Seara, que ha dicho que nosotros no hemos abierto oficinas municipales porque no se podía, administrativamente sí que se podía, no la hemos abierto porque de momento tenemos espacios. De hecho, tenemos a la Molinera, que ahora mismo está un 80% libre y que en el mes de abril pues se llenará ya de funcionarios. Entonces, teniendo la Molinera, Pues no vamos a utilizar el Museo Municipal, pero no es por lo que dice él que no hemos podido. La Sala Valente sí que es verdad, nosotros en su día quisimos utilizar la Sala Valente y hubiera sido un gran éxito de utilizar la Sala Valente como edificio administrativo para los orensanos, porque sería una gran utilidad. Sin embargo, el PSOE ahí movió sus hilos en Madrid, en el Gobierno central, para prohibir que se nos permitiera ese cambio de uso que ya estaba tramitado y que no le faltaba nada. De hecho, había sido autorizado para ir al Consejo de Ministros, estaba todo perfecto. Los funcionarios de Segipsa, ellos que tanto alaban a los funcionarios, que es la sociedad pública administrativa que lleva eso, pues estaban de acuerdo, le parecía perfecto, pero luego al final el PSOE movió los hilos para que el Consejo de Ministros lo quitara del orden del día prácticamente, ¿no? Con lo cual eso fue la malicia del PSOE para evitar que eso fuera un edificio administrativo que realmente sí que tendría utilidad para los orensanos. Bueno, se han dicho muchísimas mentiras porque son temas que se utilizan una serie de clichés que son como sagrados y que se considera un hereje el que diga lo contrario, pero por mal camino vamos así. Luego, claro, estiramos tanto la cuerda con todas estas mentiras y todo esto buenismo y lo políticamente correcto que luego nos extrañamos de que salgan ya en el mundo, empiecen a salir por otro lado, pues personas de otra ideología, como es, por ejemplo, ahora mismo la línea de Milei, de Donald Trump, de Bukele, que en ningún momento estoy diciendo que comparto para nada con ellos sus postulados, pero sí que aparecen después otras líneas, porque claro, estiramos tanto la cuerda por un lado que aparece el otro. Lo mismo ocurría al revés, cuando es un fenómeno de la política, de cuando vas mucho a un lado, pues al revés ocurre. En Polonia no puedes decir nada del comunismo y la izquierda, sin embargo en España es al revés, no puedes decir nada de la derecha porque vas siempre al otro lado. Bueno, por lo que dicen en este lado, utilizamos una serie de clichés y se considera una herejía negar esto, pero hay que negarlo y hay que decir la verdad. El Museo Municipal nunca fue un dinamizador de la cultura, nunca fue un dinamizador de la cultura, era una auténtica, algo absolutamente minoritario. No era querido por todos los orensanos, era querido por una minoría de los orensanos. ¿De dónde saca usted que el Museo Municipal era querido por todos los orensanos? Si eso fuera cierto, habría cientos de personas todos los días. Y la realidad es que había, porque lo medible no es opinable, una media de 35 visitantes diarios. ¿Ustedes saben lo que son 35 visitantes diarios? Es 10 veces menos que una cafetería. Es decir, el Mongre, el Café Latino o la cafetería Vivian, que por desgracia el otro día le entraron allí unos vándalos de noche, que fue noticia por eso. Bueno, pues una de esas tres grandes cafeterías, aparte de otras muchas que hay en Orense, es 10 o 15 veces más importante que el Museo Municipal. Suscita más interés. La gente prefiere ir, va antes a una cafetería que al Museo Municipal. Entonces, ¿qué me están contando de que es un gran dinamizador de la cultura cuando tiene 10 veces menos que una simple cafetería? No digo ya que todas las cafeterías de Orense, digo que una simple cafetería. O sea, tiene un 10% de la afluencia de una cafetería. Y me dicen ustedes que es un dinamizador de Ourense. Válgame Dios, válgame Dios. Mira, hace poco la Xunta de Galicia sacaba una alarma de los museos. Y ustedes quieren más, ustedes quieren comprar el talao. O sea, lo que hay que hacer es reducir museos, porque hay de más, y ustedes quieren más. Mire, la Xunta de Galicia acaba de emitir un informe diciendo que la mayoría de los 91 museos de Galicia tiene menos de 17 visitantes al día. 17 visitantes al día es una auténtica ruina, porque además son gratuitos. Si es de pago no va nadie. Es decir, la Xunta misma de Galicia dice: "Tenemos que hacer algo y cambiar el modelo porque están entrando menos de 17 personas al día en la mayoría de los museos". Y solamente 11 museos en todo Galicia, 11 museos en todo Galicia, tienen más de 100 personas al día, que sigue siendo una mierda de asistencia. ¿Vale? Pues solamente 11 museos de Galicia tienen más de 100 personas. Mire, mal va España cuando es más fácil cerrar un departamento, bueno, un ala o la sección de pediatría de un hospital, cuando es más fácil cerrar un colegio que un museo. Si se cierra un colegio en una villa orensana, en un pueblo, porque han descendido los alumnos y hay que unificarlos, se arma menos revuelo que si se cierra un museo. Mal va España si tenemos esos complejos. En Orense hay cuatro museos, básicamente, ¿no? El que había. Uno cerrado, que es el Museo Municipal, de la calle Lepanto, otro el de la Sala Valente, otro el de la Banca y otro el de Marcos Valcárcel. Llegaba con uno. Y al arqueológico, por desgracia, llegaba con uno, llegaba con uno. ¿Eh? Si dependiera de mí, si dependiera de este grupo comercial, que conservaríamos uno, que tuviera algo de vida, y a ver si conseguíamos tener en uno algo de vida, que no es fácil, ¿no? Ahora van a hacer aquí el Museo Arqueológico. Vaya desgracia, Dios mío. Primero con las obras, llevan 25 años y al final va a hacer otro museo con poca afluencia de público. Lo mismo con el que acaban de hacer al lado del auditorio, Dios mío, el archivo histórico también allí. Un edificio espectacular para cuatro gatos, que van cuatro personas al día. Es realmente una auténtica ruina. Todo lo que han dicho ustedes aquí es realmente todo mentira. Utilizan una serie de clichés que no son ciertos. Ustedes creen que con el continente ya es suficiente. No, hombre, hace falta contenido. Y ustedes dicen: "Pues que ya es, dotémoslos de contenido", carallo, como si fuera tan fácil. Mire, hace poco, y precisamente fue curioso, hace hoy 5 años que empezaba la pandemia, 4 días antes de empezar la pandemia, fui a Madrid invitado por la Liga de Fútbol Profesional, porque me iban a explicar, bueno, por una recepción que me hicieron, para explicarnos un poco el funcionamiento del tema de los equipos. Y nos decían, está aquí Aníbal, Aníbal no fue a esa reunión, pero él obviamente corrobora cómo es lo que allí me dijeron ese día, porque él estuvo en el fútbol profesional, y lo que básicamente me transmitieron a la Liga de Fútbol Profesional fue muy claro. Me dijeron: "Mira, si vosotros que estáis apoyando, porque todos los ayuntamientos subvencionan a la cantera y a los clubs también, una parte pequeña a los clubs, la clave aquí está en la primera división y en la segunda división. Y todo lo que no sea primera división y segunda división y luego ya va a segunda B, que hoy es primera RFEF, de aquella será segunda B, es realmente económicamente", y yo le dije: "Es como un precipicio", y me dicen ellos: "Exactamente, es un auténtico precipicio". O sea, todo lo que no sea primera división y segunda división es un auténtico precipicio. Bueno, pues ustedes, con los museos, estamos en una categoría, porque nosotros no jugamos en la Liga del Museo del Prado, ni en Liga Thyssen, ni en ningún gran museo de España. Y nosotros estamos en unas categorías que realmente estamos hablando de segunda B o lo que sea, por hacer una analogía, y ustedes dicen: "Hay que abrir más". Pero, hombre, vamos a ver, es una ruina social, no ya económica, social. ¿Por qué? Porque no tiene afluencia, y lo dice la Xunta de Galicia. Y ustedes dicen: "Coño, démosle promoción y hagamos que sean como los grandes". Oiga, eso es tan difícil como subir un equipo a segunda o a primera. Oye, claro que si el Orense de fútbol sería rentable y el COP en ACB no, que en ACB son todos irrentables, pero en fútbol el Orense sería rentable si lo seguimos a segunda. Carallo, como si fuera tan fácil subirlo a segunda. Por lo mismo que un museo. A ver cómo hacemos un museo que sea una atracción. Eso es dificilísimo. Otra cosa es que ustedes hagan como el Festival de Cine. Hacen un festival de cine de mierda y dicen que es una maravilla. Claro, así sí, torciendo las palabras, podemos hacer lo que quiera, torciendo las palabras. Pero la realidad es la que es. Si nosotros ponemos el museo gratuito, van 35 personas. Y no digamos ya la sala Valente, el que tenemos de ferrocarriles, que va una persona diaria de media. Van 300 personas al año, una al día. Más, va menos gente que el bedel, que los bedeles que tenemos allí. ¿Ustedes quieren eso? Hay que ver la realidad y dejarse de clichés que son todo mentiras. Vamos con el segundo turno. 4 minutos, señor Araujo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Aquí el hijo pródigo, eu quixera deixar clara cal é a posición do Partido Popular con este tema, que xa foi deixando ao longo destes anos, en a que coincidimos no pasado reciente na necesidade de que o Museo Municipal non podía estar máis dun día pechado, non? En ese sentido, eu sei que o señor Seara busca aí nas actas para ver se meto o dedo na herida, pero non pasa nada. Eu creo que as cousas que son importantes para a cidade hai que traelas a este salón de plenos, debatir sobre elas e, sobre todo, nestes debates vese cal é a posición de cada grupo, non? E me alegra que coincidamos na necesidade da apertura do museo. Evidentemente non estamos para nada de acordo cos argumentos que nos dá aquí o señor alcalde, porque por esa regla de tres deberíamos, por exemplo, pechar todas as bibliotecas ou puntos de lectura, porque como vai pouca xente a recoller libros para ler, pois para que ter aberto, que é un gasto enorme para a sociedade, e podemos montar botellódromos nos puntos de lectura e incluso meter a gramola e facer festas todos os xoves e vai ir máis xente, quer dicir, vai ir máis xente á sala de lectura de calquera dos espacios municipales se metemos a gramola teatro, a gramola esta que contratan vostedes seguido, que estaría petao, petao. Incluso calquera neno collería ou calquera mozo collería un libro para entrar, aínda que logo non o lera, non? Quer dicir, bueno, o argumento, vostede ten a súa posición, o resto da corporación ten outra diferente e o ideal sería que confluíra por o interés deste espacio que os demais consideramos importante para que o foi e que o sigue sendo e que o ten que ser no futuro para para a cidade. Eu ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego diríalle moitísimas cousas que se me ocurren ahora mesmo, pero unha das máis importantes, que aínda que vostedes o intenten disimular permanentemente, que si non están tan de acordo con que Gonzalo Pérez Jácome goberne, el mesmo llo ten dito moitas veces, a culpa de que el sea alcalde é súa, quer dicir que vostedes non se puxeron de acordo para que Gonzalo Pérez Jácome deixara de ser alcalde da cidade. A doña Natalia se ríe, pero fai pouco escenificou unha suposta moción de censura que non durou nin unha página de periódico. E o Bloque Nacionalista Galego estaba encantado de que non prosperara, porque o Bloque Nacionalista Galego, aínda que o señor Puga na Diputación facía os seus pinitos, o Bloque Nacionalista Galego está feliz de estar na posición de oposición, porque van comendo o espacio ao Partido Socialista e presupoñen que nas seguintes municipais van a ter mellores resultados. Dito eso, o fillo pródigo, señor Seara, ao final era o máis querido por o pai. Vamos a ver que pasa no futuro. Isto apuntoumo alguén que anda moi cerca, que me parece así moi interesante. Señor alcalde, pode mudar algunha das posicións que aparentemente ten tan claras? Ten mudado moitas posicións ao longo destos anos, ademais ten dito, bueno, si a veces me equivoco, podo reconducir a posición. E neste caso eu asegúrolle que moitos artistas locais que non aspiran a levar as súas obras ao Museo Thyssen, si necesitan na cidade un espacio para expoñer os seus traballos. Hai moitos colectivos que llo agradecerían, que non lo agradecerían ao goberno municipal, a vostede, o goberno municipal, e a esta corporación de que nos puxéramos de acordo para abrir este espacio que ten uns magníficos profesionais que poderían desenvolver o seu traballo, e o Concello de Ourense lle costaría exactamente o mesmo. Vostede e eu coincidimos fai pouco na presentación do catálogo da última exposición que houbo na sala Valente, destes arquitectos, unha delas con vinculación local, que fixeron unha magnífica exposición. Sí, ah, perdón. Digo que coincidimos, que eu fun ao catálogo desa presentación do catálogo desa exposición, destes dous arquitectos que traballan por todo o mundo e fixeron unha magnífica exposición na sala Valente. E ali, precisamente, un dos arquitectos, dos autores da exposición, lle botaba a vostede un piropo porque supoño que non coñecía a realidade da cidade. E lle decía: "Señor alcalde, pense a importancia que teñen os museos no desenvolvemento social, económico e cultural de unha cidade. Agradézcolle moito", e lle botaba piropos constantemente en relación coa colaboración que había tido o Concello de Ourense con esa exposición. Si vostede traslada eso ao Museo Municipal, a cada mes unha exposición de algún artista local ou de alguén que nos visite, porque hai moita xente que quere visitarnos, pois asegúrolle que será como valdrá tanto como que 10 nenos, solo 10 nenos, entren nunha biblioteca cada día a coller un libro para leer. Gracias. Bueno, usted antes ha dicho, es que han dicho una sarta de mentiras, pero hablo después para no pisar el turno, pero simplemente una que ha dicho usted. Usted, señor Jácome, como a las bibliotecas va poca gente, habría que cerrar las bibliotecas, pero es que en las bibliotecas no va poca gente. Es que estás diciendo mentiras. A los museos va poca gente y a las bibliotecas no va poca gente, para nada. La biblioteca municipal, la biblioteca que está municipal, la que está en la zona de la biblioteca municipal, va mucha gente. O sea que no es verdad lo que dice usted. Bueno, siguiente turno, por favor. Sí, el micro, gíralo. Sí, gracias. No. Bueno, eu sempre pensei que Pepe Araujo tiña unha vena marxista e o tempo acabou demostrando que efectivamente. O que pasa é que era de Groucho Marx, non de Karl Marx, non? Estos son mis principios, si no le gustan, tengo otros, non? E ademais, os que nos acusan a nós de que Jácome es ese alcalde, curioso que ahora se reúnan en un restaurante coñecido de Ourense para ver como, de que maneira poden regresar ao goberno municipal. Outra cousa é que os queiran, eh? Que eu eso xa non o teño tan claro, non? Porque, digo porque non son útiles nin para estar no goberno. O sea, non son útiles para estar na oposición e creo que tampouco para estar no goberno, pero esa decisión lle corresponde á democracia ourensana, non? Dixo o artista Hans Haacke que os museos son xestores de conciencia porque nos dan unha interpretación da historia, de como ver o mundo e de como ubicármonos nel. E ter conciencia implica estar conectado á realidade. E vostede, alcalde, vive nunha burbulla. rodeado dunha sorte de aduladores, de estómagos agradecidos, que non lle levan a contraria e que lle din que todo é maravilloso e fantástico, non? Antes decía que, bueno, que este tipo de cuestións acaban provocando que aparezan os Trump de turno, os Milei. Bueno, vostede ten moito que ver con Milei, non? Ese que dice "libertad, carajo", e vostede nome da liberdade, é curioso como despois impón o seu criterio e impide que haxa outras posibilidades de acceso á cultura, non? A vostede vaille ben a Panorama, a Olympus, a París de Noia, pero despois pecha os museos porque di que van pouca xente. Home, en nome da liberdade, o que hai que permitir precisamente é que a xente decida a donde quere ir e cando quere ir. E vostede, que fala en nome da liberdade, está impidíndolle a todas aquelas persoas que queren consumir un determinado tipo de cultura que podan acceder á cultura. Mire, unha das súas teimas ao longo destes anos é, e acaba de repetilo agora, que os espazos expositivos están baleiros, que non vai xente. Bueno, están baleiros porque non se dinamizan. Claro, hai xente que vai a eses espazos. Si vostede deixa utilizar eses espazos para as asociacións culturais de base, abre os espazos á veciñanza, xa verá como se enchen. Se non se dinamiza, se non se promove, se non se dá a coñecer, e si se pechan, entón é evidentemente cando están baleiros. E para pór en valor o Museo Municipal non abonda con abrir ao público, iso é certo. Ese é o primeiro paso, mais non é suficiente. E por iso nós plantexábamos a idea da adquisición da Casa das Cadeas con tres obxectivos. Un, recuperar un edificio histórico que está a piques de caer. Outro, mellorar o espazo no que está inserido ese edificio. E o terceiro, que me parece tamén importante, é dimensionar o espazo museístico para darlle un contido complementario, porque aí poderían ir nenos dos colexios de Ourense a empaparse de arte, porque aí tamén se fala da historia contemporánea de Ourense. A adquisición non debería de ser un problema. Antes plantexaba o señor Araujo que houbo, bueno, intentos. Bueno, eu creo que hai dous mecanismos. Un, negociar cos propietarios. Xa existe unha tasación feita pola oficina do PERI que vostede desmantelou, ou mediante a aplicación da Lei 1/2009. Eu creo que, ademais, é factible e suporía aumentar o actual museo en 418 metros cadrados máis. Non? E mire, alcalde, se non nos quere facer caso a nós, caso a xentes da cultura que piden que non continúe con esa idea absurda de montar unha cafetería nese espazo. E se non o fai tampouco por a xente que pide que non meta ali unha cafetería, fago pola memoria dos Pousada, dos Quesada, dos Prego do Oliver, dos Fernández Masa, dos Nelson Zume, dos Alexandro, Carlos Bello, Vidal Souto, Conde Corval, Virxilio Acisclo, Quesada, Arturo Bartal, Rafael Úbeda de Dios e tantos outros que fixeron de Ourense un lugar de referencia, alcalde, un lugar de referencia no mundo da cultura e da arte de Galicia. Me quedo con una frase que ha dicho usted, señor Seara, es que a xente decida dónde quere ir. Es que es lo que decía yo. La gente decide y no quiere ir a los museos, porque no va casi nadie, señor. Y sin embargo, a una fiesta van miles de personas. Entonces, puestos ahí, que la gente decida dónde quiera ir, me está dando la razón. Eso es liberalismo. Usted dice que a xente decide onde quere ir, e que a xente, señor Seara, non quere ir aos museos. A maior parte da xente non quere ir aos museos, e non o digo eu, dicen os números. E nada máis, eu non estou en contra dos museos, estou en contra de tantos museos, coño, chega un, e un xa nos costaría moito dinamizalo, un, moito nos costaría. E usted dice: Non, hai que abrir seis, e sete e oito". No, hombre, un, e ben dinamizado sería dabondo. Un. E temos cuatro ou cinco baleiros e que dan pena. Coño, é o que quere decir. É mellor ter un dinamizado que cinco ou seis baleiros. O paso políticamente correcto é cantos máis museos, mellor. Bueno, non, por favor. Ahora xa é Natalia, un segundiño. O concepto que diría Manquiña de dinamizar de vostede é poñer a Gramola e a Panorama, entonces o Museo Municipal quedalle pequeno, non? Pero, en fin, quería comezar respostándolle ao señor Araujo que, vindo do Entroido, aínda non quitou vostede o disfraz de camaleón. Quizás eu creo que é a persoa máis camaleónica que coñecín na política, capaz de decir o mesmo e o contrario sen ruborizarse e hasta quedar ben. Pois mire, fai uns meses os mesmos que están aí sentados se sentaban para votar o señor Jácome e hoxe séntanse ao redor dunha mesa para intentar meterse no seu goberno para repartir o pastel. Os intereses no Partido Socialista sempre foron os mismos, o ben da cidade. Os seus están fai tempo sobre a mesa e non son precisamente eses. Polo menos os da maioría do Partido Popular en Ourense, que acabaron convertendo un partido político importantísimo para esta cidade na marca branca de Gonzalo Pérez Jácome. E no futuro fagocito de democracia ourensana, porque van a acabar así. Quen lle vai comer o espazo político é Gonzalo Pérez Jácome, non o BNG, o Partido Socialista. Quizáis manter os principios e facer o correcto tamén está aí fora a cidadanía para valoralo. Nos nese sentido temos a conciencia moi tranquila. Se hoxe temos o que temos e o criticamos, é precisamente porque creemos que esta cidade pode ter outra alternativa. Para vostedes a alternativa solo pasa por vostedes e apoian o que sea con tal de seguir chupando. Bueno, enténdaseme ben, pero creo que o entenden perfectamente. Ben, Museo Municipal, alcalde, a nosa maneira de ver os espazos expositivos e culturais difire moito da súa. E, por suposto, non queremos que este espazo siga pechado. Paréceme un erro, parécenos un erro, unha perda de tempo. Discutimos a súa maneira de ver os espazos culturais e tamén os hosteleiros. Eu creo que o Concello de Ourense ten que compatibilizar todos os usos. Vostede pode apostar pola hostalería local, o que non é incompatible con darlle á veciñanza espazos para que disfruten da cultura e do noso patrimonio. É máis, é o seu deber porque goberna para todos e para todas, independentemente do número de visitas. A Molinera eu creo que ten menos visitas que calquer museo desta cidade, que, por certo, non os coñece todos e me parece un erro. Como alcalde debería coñecer todos os espazos desta cidade, ogallá houbera máis. E os difundira axeitadamente o Concello de Ourense, que é o que ten que facelo a través de turismo, da súa Concellería de Turismo, que en moitos casos está desaparecida, e tamén a través da Concellería de Cultura, que agora é Artes e Festexos e se dedica a outras cousas, pero é o seu deber, é o seu deber. E nada, remato simplemente dicíndolle que o pense ben, que convertir espazos culturais en oficinas eu creo que non é o sistema. De feito, perdéronse varias subvencións de fondos europeos por este motivo, que se caeron, por intentar converter espazos de referencia da cidade en meras oficinas, que ese non é o camiño, que aposte, aunque para vostede sea minoritario, pola cultura e por esta cidade, porque estamos a inmensa maioría de veciños e veciñas de Ourense orgullosos e orgullosas dos nosos artistas, dos seus traballos, e ogallá os podera coñecer o resto de Galicia e o resto do país. Grazas. Bueno, nosotros apostamos por la cultura en general, por la palabra cultura con todo lo que significa, no por el arte minoritario. Para usted la cultura es el arte minoritario, no, la cultura es mucho más. Y la prueba de que nosotros apostamos a la cultura es que no hay que ver como uno de nuestros patrimonios, como es el Entroido, que ha pasado en este último carnaval, el mejor de todos los tiempos. Fíjese si apostamos por la cultura. Hable con todos los hosteleros a ver qué opinan de cómo gestionamos nosotros la cultura y de cómo se beneficia la ciudad económicamente de cómo gestionamos la cultura. Lo que sí se quiere es miles de personas consumiendo cultura en la calle y no, desde luego, una minoría entrando en un museo, cuatro o cinco personas, que es lo que ustedes quieren. Ustedes quieren telas de arañas en los museos. Nuestro grupo municipal no quiere telas de arañas en los museos. Ustedes sí. Ustedes quieren muchos museos con telas de araña. Nosotros no. Mire, le voy a decir una cosa. Usted acaba de decir: "Ojalá hubiera más museos". Ojalá hubiera más museos vacíos, es lo que está diciendo. O sea, mire usted, cuando usted tiene una lesión y va al hospital, a la residencia, y le dice: "Me duele un hombro, hágame una resonancia magnética", la Xunta tarda 6 meses en darle cita. ¿Sabe por qué? Porque hay muchas más, hay obviamente un cuello de botella, porque no hay muchas máquinas de resonancia magnética, que no son muy caras, y hay una gran cola. Oiga, donde tiene que haber máquinas con telas de arañas esperando por pacientes, es ahí. Debería haber el triple de máquinas de resonancia magnética. Y no museos. ¿Por qué? Porque la gente tiene una necesidad. Y el político tiene que cubrir las necesidades y no poner lo que la gente no quiere. La gente quiere una buena atención médica, la gente quiere una buena educación. Y la mayoría de la gente no quiere más museos, le llegan los que hay, la prueba es que están vacíos. ¿O es que no ves la realidad? Y lo que nosotros queremos hacer en la Sala Valente es precisamente llenar los museos, dinamizarlos para que entre más gente. ¿Por qué? Porque si ponemos una cafetería en la Sala Valente, como la vamos a poner, una cafetería fina, chic, como quieras llamarla, lo que vamos a hacer es que la gente entre a la cafetería y vea el arte que hay dentro. Y si no ponemos la cafetería, no entra nadie. Entonces mi pregunta es, ¿ustedes qué prefieren? Acaba de decir el señor Seara, es fundamental que llevar a los niños a que se empapen de arte. No es así. Para empezar, no es así, pero sí que es verdad que es bueno que vean y luego decidan lo que les gusta y lo que no. Vale, pues si nosotros queremos que la gente vea arte y ponemos una cafetería en la Sala 20, van a entrar 700 personas al día. Y al llegar a tomarse un café, porque es una cafetería, va a ser una cafetería preciosa, posiblemente la mejor de Galicia y de las más bonitas de España, la gente verá el arte que hay allí. Y si no ponemos cafetería, en vez de entrar 700 personas, van a entrar 35. Entonces, ¿ustedes qué prefieren? ¿Que entren 35 con sus buenas palabras o 700 con la realidad? Yo prefiero que entren 700. Acaban de decir una serie de... Solamente por decir todas las mentiras que han dicho, de dinamizador y todo lo que han dicho, le quiero decir un tema. Ustedes han dicho que los niños vayan allí a que se empapen de arte. Mira, perdona, los niños van allí y se empaparán de lo que le guste. Porque cuando yo empecé a estudiar música en el conservatorio, cuando yo estudié música, mi criterio, que hoy lo mantengo y lo comparte mucha gente, es: oiga, la mayoría de estas canciones son horribles. Es decir, el 90%, 95% de la música clásica, lo que tienen que estudiar en el temario, en primero, segundo, tercero, cuarto y quinto de piano, son canciones horribles, horripilentas, que espantan a un músico. Es más, la mayoría de la gente que se salvó como músico son los que se marcharon del conservatorio. Esos se salvaron como músicos. Los otros quedaron condenados, muchos de ellos. Bueno, pues, señores, usted, los niños van allí y verán el arte el que le guste, porque a la mayoría de los niños no le gusta el arte, y hacen muy bien en no gustarle el arte. ¿Por qué motivo a mí me tiene que gustar más un cuadro que una jugada maestra de un partido de fútbol? ¿Dónde está escrito? Usted me acaba de decir el otro día, me dice: No, es que las orquestas son patéticas", porque las orquestas, que me decía, se dedican a tocar versiones. Ay, las orquestas son patéticas porque tocan versiones. ¿Qué pasa? Que las orquestas sinfónicas tocan temas propios. Porque que yo sepa, también hacen versiones. Entonces usted tiene una serie de clichés que dice: "No, esto es maravilloso y le gusta a todo el mundo". No, señor. La mayoría de clásica, la mayoría de la gente no le gusta la música clásica y es legítimo. Y yo soy una persona formada de música clásica y a mí no me gusta la mayoría de temas clásicos. Y no soy inculto, todo lo contrario, conozco perfectamente ese campo. Pero ustedes no, ustedes dicen: No, a todo el mundo le tiene que gustar la música clásica y el arte. Niño, mira ahí el cuadro y como levantas la vista en 5 minutos te doy un cachete". Eso es un modelo de arte. Yo no, yo creo en la libertad. No me gusta esto y me gusta otra cosa. Y usted dice: No, es que hay que ser culto, te tiene que gustar". No, señor, yo puedo ser culto sin que me guste eso. No me gusta ese cuadro. Y no tengo por qué ser un inculto. Y ustedes no, son unos dictadores de la cultura. Te tiene que gustar esto, te tiene que gustar esto. Y vamos a abrir más museos aunque no haya nadie. Pues no, nuestro modelo. Con un chegaba, y a ver cómo facíamos para dinamizarlo. Estamos en contra de la moción y de la enmienda, porque la enmienda dice, no solo dice reabran el museo aunque no haya nadie, sino que dicen compren el de al lado, si no quieres una taza, dos. Bueno, vamos entonces a proceder a la votación. Entonces, el Partido Popular acepta la moción, ¿verdad? Entonces, al aceptar la moción, perdón, el Partido Popular acepta la enmienda, con lo cual, al aceptar la enmienda, solamente vamos a votar la enmienda, que es la enmienda de la moción del partido. Vamos a votar la moción con la enmienda, o la enmienda sobre la moción. ¿Vale? Tenemos dos puntos distintos. Todo junto, exactamente. ¿Vale? Un mix, hacemos un mix. Bueno, pues, ¿votos a favor? El PSOE, el Bloque y el PP. ¿Vale? Y votos en contra de Democracia Ourensana. Muy bien. Vamos ahora, por favor, con el punto 5.4. Es unha moción del Grupo Municipal Socialista para a implementación de melloras no servizo de recollida de residuos e limpieza viaria do Concello de Ourense e a posta en marcha de campañas informativas e de sensibilización para previr e reducir residuos e fomentar a educación ambiental. Moi ben, pois, por favor, por Partido Socialista, quen vai falar? É María. Un segundiño. 5 minutos, entonces, María, cando queiras. Bo día, grazas, alcalde. Cambio de tema, o servizo de recollida de lixo e limpeza viaria do Concello de Ourense. Como sabemos, este é un servicio que é un servicio esencial, é un dos máis relevantes que presta o Concello de Ourense e implica un custe para o Concello de entre 12 e 17 millóns de euros anuais, que, bueno, actualmente cóstanos menos porque non lle estamos pagando as facturas á concesionaria do lixo, non na súa totalidade, non como eles queren, porque o contrato está en precario dende o ano 22. Dentro os problemas que destacan deste servizo, que é un servizo público esencial, que repercute directamente nos veciños e veciñas, porque todos os veciños e veciñas de Ourense pagan o recibo do lixo, independentemente de que o Concello de Ourense pague ou non a concesionaria, ten unha serie de deficiencias que non se poden correxir porque o servizo, dende maio do 22, está en precario. As frecuencias non son as axeitadas, os colectores están rotos, a cidade está sucia, os traballadores e as traballadoras están en condicións non axeitadas para o seu posto de traballo e non se lle poden exixir melloras á empresa porque o contrato está en precario. A todo isto lle unimos que, dende un punto de vista ambiental, dende o Concello de Ourense non se están a realizar os trámites axeitados e legalmente obrigatorios, porque aínda que o contrato está en precario, este é o que se aplica e a concesionaria do servicio está obrigada a destinar unha parte importante, relevante, do seu orzamento en campañas de concienciación ambiental. Hai unha serie de mitos con respecto ao servicio de recollida de lixo que din que a reciclaxe, o fomento de políticas ambientais, etc., etc., son moi relevantes. Pero unha cidade limpa non é a que máis limpa, senón a que menos ensucia. E para iso non podemos destinar este servicio para conseguir premios como é o caso das escobas de prata, etc., etc., vasoiras de prata, senón que deberíamos de implementar na conciencia cidadá a colaboración das veciños e das veciñas para que na nosa cidade non se reciclase, que tamén, senón que se diminuíse a produción de residuos. A última campaña de concienciación ambiental que fixo o Concello de Ourense e que penso que non foi a instancias de Democracia Ourensana, senón que aínda estaba no goberno o Partido Popular, foi no ano 2023 baixo o lema "Ourense recicla". Era unha campaña que non tivo un seguimento, como non teñen na actualidade, e o servicio de recollida de lixo e de limpeza viaria precisa dunha concienciación ambiental para os veciños e as veciñas da nosa cidade para que podamos ter unha cidade máis limpa e máis sostible. Porque quero insistir, a nosa cidade, que está sucia, é unha realidade, os colectores están rotos, as frecuencias non son as axeitadas, posteriormente o alcalde de Ourense explicará que todo isto que eu estou contando é culpa do Partido Socialista por un motivo que el dirá, estou segura deso, correcto, pero como el é o que goberna, pois el é o que ten que pór solucións, e como é absolutamente incapaz de licitar o contrato do lixo, pois polo menos, polo camiño, entre que descobren como licitar en lotes, porque así llo indica a empresa a que contrataron, porque no caso da concesión do lixo, na licitación pública, que non son quen de sacar, que a culpa tamén seguro que é do Partido Socialista, que por certo non goberna esta cidade dende hai 10 anos, non sei que fixeron nos últimos 10 anos para que todo sexa culpa nosa todavía, o que podemos facer mentras tanto, mentras a situación non deixa de estar en precario para que lle podamos exixir á empresa que cobre, que execute o contrato, e modificar no contrato os temas máis relevantes. Dous son moi importantes, bueno, tres. Un plan de xestión local dos residuos sería esencial para que podamos implementar xeitos de reducción do lixo na nosa cidade. Pero a concienciación ambiental, buscar a colaboración cidadá é esencial, porque non depende solamente do político fomentar a reciclaxe, senón que se non buscamos que a cidadanía se implique neste tipo de políticas, non imos conseguir mellorar. Unha das indicacións no último informe da empresa Sogama e da FEGAM é que Ourense ten a honra de ser a cidade que máis lixo xera na bolsa negra. Nin sequera temos implementado o colector marrón, non temos vehículos optimizados, non temos un sistema de xeolocalización dos colectores, non temos un servicio de vanguarda na terceira cidade de Galiza e tampouco temos Un segundo. Polo que con esta moción o que pretendemos é que o Goberno Municipal, da que licita o contrato do lixo, realice campañas de concienciación medioambiental para que polo menos o lixo que xeramos, ata que non sexan quen de licitar o contrato, sexa menos. Grazas. Bueno, despois interverá el grupo de gobierno, Democracia Ourensana y yo mismo, pero de las frases que ha dicho es que hubo una que me entró como un puñal. Cuando dice: "En Ourense os lectores están rotos, os contenedores". Mi pregunta es, dice que en Ourense los contenedores están rotos. Mi pregunta es, ¿cómo se puede tener valor de decir esto cuando ustedes, el PSOE, junto con el Bloque y el PP, han votado en contra para poder comprar 3.500 contenedores nuevos? Bueno, por favor, BNG. ¿Quién habla por el BNG? El señor Puga, cuando quieras. Bueno, pois moi bon día. Traemos outro tema recurrente, está ben, lóxicamente, falar porque é un tema importante que suscita preocupación na veciñanza de Ourense, que xa temos debatido en outras ocasións, non? Así que fundamentalmente ven a ser pois, porque non nos damos posto nun modelo de recollida de lixo, non? Neste concello. E basicamente non nos damos posto de acordo porque está condicionado por o modelo da Xunta de Galicia. Está condicionado totalmente a recollida de lixo por o modelo Sogama, un modelo Sogama que, como vimos neste último ano, é un modelo obsoleto e fracasado. Non hai máis que ver o que aconteceu, o que deberá acontecer ca subida da tasa e que, por tanto, do que teñen que pagar as veciñas e veciños de Ourense, precisamente polo fracaso dese modelo que puxo en marcha a Xunta de Galiza, non? E claro, ese fracaso trasládase ao ámbito local, especialmente ás grandes cidades, non? Que son as grandes produtoras de lixo. E no caso, inda encima de Ourense, xúntanse con outras derivadas, dúas fundamentalmente. Unha da que acabamos de falar, o tema dos contadores, ou dos contedores, que efectivamente o Bloque Nacionalista Galego, igual que o Partido Popular e o Partido Socialista, votamos en contra da intención que tiña o señor alcalde de comprar esos 3.500 contedores, por o que dixemos xa no seu momento, porque nós entendemos que debería ir todo o conxunto nesta licitación e non ir por un lado unha cousa e por outro lado outra, porque eso non funciona, non? E tamén está a outra derivada, que é o contrato do lixo actual, que non é pouco, son 160 millóns de euros cada 10 anos, o contrato máis cuantioso deste Concello, está actualmente en precario. Ben, e con todo isto, abordando xa sobre a súa moción, fan unha parte expositiva sobre a necesidade de campañas de concienciación, ca que nos coincidimos totalmente. De todos xeitos, de que o señor alcalde non faga campañas, non digo de concienciación, pero sí mediáticas, non é de todo certo, porque eu teño escoitado en algún medio de comunicación, en algunha radiofórmula, insistentemente, bastante información sobre como debemos reciclar ou non, referíndose á ordenanza de 1995, pero curioso que só fai nos medios de comunicación que a él lle interesa, non é como lle interesa. E nin tan xiquera paga el, porque quen paga, a fin de contas, é a empresa, non? Por tanto, lóxicamente non estamos a favor desas campañas de concienciación e tamén estamos a favor de que se puxera en marcha un plan local de xestión de residuos, non? Que inciden na súa moción especialmente co tema do contedor marrón, que xa foi tamén obxecto de debate neste plenario e que tampouco nos puxemos moi de acordo sobre cal debería ser o modelo, non? O Bloque Nacionalista Galego, ali onde goberna, ten un modelo diferente con respecto aos bioresiduos, non? E plantexan estas dúas cuestións paralelamente ao que falaba antes do novo contrato do lixo, pero para nós é moi difícil separar unha cousa da outra, porque a solución ten que ser conxunta. Na xestión do contrato do lixo vai radicar a posible solución que teña a problemática para esta cidade de recollida do lixo, non? Porque lembremos, non é un só o problema da recollida do lixo, non? Temos casi todas as concesións do Concello caducadas ou en precario. E isto, xa tamén sale recurrentemente, condiciona totalmente o que é a xestión económica e orzamentaria deste Concello. E xa temos falado recurrentemente de que esta nefasta xestión orzamentaria por parte do Goberno Municipal xera e ten, é conveniente que os ourensáns o saiban, unha débeda oculta de máis de 60 millóns de euros con esas concesionarias. E xa pagamos algunha, e moitos millóns de euros en intereses, que son o que nos vai costar a nefasta xestión económica. E no caso concreto deste contrato do lixo, o Concello de Ourense reproduxo os erros que xa cometera co do transporte. E a verdade é que descoñecemos exactamente por que reproduxo esos erros que xa cometera no prego do transporte. Porque estaban advertidos, tanto polo Bloque Nacionalista Galego como por parte de intervención deste Concello. E como siguen erre que erre, agora temos unha situación que é, por un lado, a renovación do contrato paralizado. Por outro lado, sin resolver o tema dos contedores e, en terceiro lugar, un conflicto laboral coa actual empresa. Entón, como se me acabou o tempo, seguirei na segunda quenda porque teño interés en facerlles unha pregunta ao Grupo Socialista. Gracias, pero es unha pregunta retórica, non dialoguen entre vostedes. Supoño que querrá facer unha pregunta retórica porque vai preguntarlle despois de que interveña o PSOE, co cual non lle podo responder. Pero sí que me chama a atención, bueno, despois contestarei eu, pero como constantemente minte, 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 dice, no, que non xa lle advertimos o pliego, pero vamos a ver, si as impugnacións que fixeron as empresas por o pliego da basura non é ningunha da que decíades vos. Se que é increíble. Dice, ni que dixo o Departamento de Intervención. Dice, xa lle advertimos nós o Departamento de Intervención, pero si as impugnaciones non teñen que ver con vuestra argumentación. O sea, todo lo que dices es todo mentira. Luego te responderé otras mentiras más. Partido Popular, ¿no? Sí. El señor Pumar, por favor, cuando quieras. Buenos días a todas y a todos. Bueno, como decía antes mi compañero Puga, es una moción recurrente, ¿no? Recurrente en esta salón de plenos y, como dice también el texto expositivo, desde el 31 de marzo del 2022, que fue en aquel momento cuando yo había firmado la última prórroga de este contrato de servicios, pues pasaron 3 años y a día de hoy ese contrato sigue en precario, ¿no? Pero yo también quiero reconocer y públicamente el trabajo, ¿no? El trabajo de los grandes empleados de esta empresa, en este caso Ecourense, por el trabajo arduo que tuvieron estos días también retirando miles de toneladas en las fiestas del carnaval y sobre todo también, bueno, pues lo importante de todo esto, que hay un tema que no hemos hablado nadie, es decir, que uno de los grandes problemas que tiene la concesionaria es la maquinaria obsoleta. Hay un gran capital humano, pero la maquinaria está obsoleta. Independientemente de todas estas campañas de sensibilización, independientemente del plan de gestión de residuos, pero lo que pedimos desde el Partido Popular es que han pasado 3 años, no se ha sacado el pliego, que se saque lo más pronto posible. Y luego hay otro tema que sí es importante, que nos gustaría que en ese futuro pliego pues tenga en cuenta diferentes temas que veníamos haciendo nosotros también puntualmente, que era lo que es la limpieza del arte urbano de la ciudad, que no se deje de lado, que la limpieza de todas las sendas verdes de la ciudad de Ourense, que no se deje de lado, también todo lo que es relativo con el Camino de Santiago, que es un recurso turístico, que no se deje de lado en ese pliego y entiendo que estará contemplado en el nuevo pliego que se vaya a sacar. Después, uno de los temas trascendentales cuando hablamos de campaña de sensibilización, cuando hablamos de reducción de la cuota mensual de pago, claro que sí, claro que entre el 50 y el 60% del coste que tiene a día de hoy la recogida de basura en la ciudad, lo tiene el contenedor del resto. Si nosotros somos capaces de que con esas campañas de sensibilización y implantando lo que es la materia orgánica, la recogida de materia orgánica, iríamos a ahorrar entre un 50 y un 60% del peso de todos los meses que le tendríamos que pagar a Sogama. Al mes, el Ayuntamiento de Ourense paga a Sogama en torno a 250 300 mil euros por la gestión de esos residuos. Entonces, calculemos el coste que podríamos ahorrar y, sobre todo, ahorrar no yo el Ayuntamiento, sino ahorrar los vecinos en lo que es su cuota. Eso es clave. En un pliego a 10 años que vamos a sacar, Pues este ayuntamiento tiene que pensar en lo que es la recogida de materia orgánica, porque para mí es uno de los temas más importantes. Además de pensar en mejorar servicios importantes de la ciudad, como dije antes, los cuatro ríos de la ciudad y también lo que es el rural. Pero luego me sorprende, ¿no? Porque han pasado 3 años, correcto, el ayuntamiento ha sacado un pliego, hay una serie de deficiencias que hay que subsanar, como en los diferentes concursos donde hay que sacar, bueno, pues diferentes lotes. Pero me sorprende que el Partido Socialista, que traiga otra vez esta moción, porque no es la primera vez que viene esta moción aquí al Pleno, y defendiendo un Ourense sostenible, defendiendo un Ourense verde, pero ustedes llevan más de 8 años para sacar a licitar lo que es la depuradora de San Cibrao. La depuradora de San Cibrao es uno de los elementos principales para la ciudad de Ourense, para la regeneración de sostenibilidad y un Ourense verde que queremos. Ustedes vienen aquí, me parece bien, que traigan aquí esta moción para sacar este pliego, perfecto, pero también tienen deberes pendientes y llevamos más de 8 años para sacar lo que es la licitación de la depuradora de San Cibrao. Muchas gracias. Gracias. Por el grupo de gobierno, hablar señor Fran Lorenzo, de Democracia en el grupo de gobierno, cuando quieras. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. Bueno, voy a hacer un repaso un poco de todos los puntos que toca la moción, que en realidad lo único que muestra es un gran desconocimiento sobre cómo está funcionando el servicio de la limpieza y recogida de residuos en la ciudad de Orense. Se habla en primer momento de que el contrato en precario supone una gran merma para el servicio, cuando la realidad es que desde que no tenemos contrato, en 2022, no se ha reducido ninguna frecuencia ni se ha modificado ninguna de las rutas de recogida, sino que al todo lo contrario. Se ha aumentado, por ejemplo, la recogida de papel y cartón de las zonas comerciales a toda la ciudad, no solo en la zona centro como se venía haciendo, y se ha establecido un servicio de recogida a demanda con un servicio telefónico y un WhatsApp operativo las 24 horas para que se pueda solicitar la recogida del papel y del cartón. También se habla de una recogida irregular de voluminosos. Bueno, esto es un gran desconocimiento también de cómo funciona el servicio, porque no es ninguna recogida irregular, simplemente el servicio que tenemos es una recogida a demanda, con un número que está atendido en horario de oficina por una persona dedicada exclusivamente a esto y además un WhatsApp también operativo 24 horas. En cuanto a los puntos limpios poco accesibles, bueno, la ciudad de Orense, como ustedes sabrán, tiene dos puntos limpios fijos, que son en Santa Mariña y en Eiroás, abiertos de lunes a viernes, mañana y tarde, y los sábados por la mañana, así como un punto limpio móvil con rutas preestablecidas que están tanto promocionadas en prensa como también colgadas en la web del Concello de Orense. En el pliego, de hecho, también está incluido una partida importante para la mejora y obras en la mejora de estas infraestructuras de los puntos limpios fijos, con lo cual también es bastante absurdo la argumentación de la moción. En cuanto a las campañas formativas, tengo que decir que, bueno, quien haya hecho la moción no está enterado completamente, porque dicen que la última campaña fue en el año 2023, cuando en el año 2024 se lanzó la campaña y está en redes sociales, "Unha cidade máis limpa gracias a ti", con lo cual, pues, creo que no han actualizado, no se han documentado lo suficientemente bien para preparar la moción. En cuanto al seguimiento de estas campañas, bueno, pues sí que hay un seguimiento y sí que se nota el calado que tienen, porque realmente, y son datos que incluso ellos mismos utilizan, también es una contradicción que se utiliza en la moción, el reciclaje de papel y cartón ha aumentado desde el 2023 al 2024 un 2%. Sobre la información a la ciudadanía, lo mismo, me parece una obviedad cuando hay un local disponible en la calle Bonhome de la concesionaria de atención al público, teléfono gratuito, WhatsApp 24 horas y además el apoyo que pueda dar el Concello de Orense, tanto con la concejalía como con la web municipal, donde, repito, están las rutas y los horarios del punto limpio móvil, así como más información al respecto. Y por último, se solicita un plan local de gestión de residuos. Bueno, esto es lo típico que le encanta al Partido Socialista, que es hacer planes que no llevan a nada. Yo creo que la concejalía tiene muy claro el plan de acción y cómo tiene que ser la gestión de residuos y los tres puntos clave que hay que trabajar para la gestión de residuos municipal. Uno es la la renovación de los contenedores, lo cual ya fue licitado y, como dijo el alcalde, si Orense no es la primera ciudad que tiene todo el contenedor marrón introducido en la ciudad, es por culpa de que ustedes votaron en contra, porque si no seríamos los primeros, porque realmente el resto de ciudades lo único que tienen son pruebas piloto y nosotros ya podríamos tener toda la contenerización marrón en marcha. El otro punto que hay que trabajar en la gestión de residuos es, obviamente, la renovación de la licitación, lo cual también ya hemos hecho. La licitación por un recurso, pues hay que hacer una modificación, lo cual es lo más normal del mundo, porque le recuerdo, por ejemplo, al Bloque Nacionalista Gallego que Pontevedra ha tenido que licitar su servicio de basuras 3 veces para que en la última vez que lo ha licitado solo ha tenido un licitador. Con lo cual, nosotros esperamos que la única modificación que nos obliga el TACGAL a realizar la podamos tener a finales de este mes de marzo y entre abril y mayo poder volver a sacar la licitación. Y el último punto es, en el que también ya estamos trabajando desde la concejalía, es la renovación de las ordenanzas, obviamente una nueva ordenanza de limpieza y una nueva ordenanza que regule la tasa y la actualización al gran incremento que nos va a suponer también el tasazo de Sogama que nos impone la Xunta de Galicia. Así que nada más. Gracias. Gracias, Fran. Bueno, retomando las palabras que ha dicho el concejal, yo quisiera decir el bloque cómo llama eso. Es decir, cuando su alcalde bandera, que es el señor Lores de Pontevedra, tiene que sacar 3 veces la basura a licitación porque 2 se la tiran abajo, ahí no es ningún problema. Y si a Democracia Ourensana, a nuestro grupo de oposición, se lo tiran una vez en la basura, pues somos un desastre de gestión. Yo quisiera saber entonces que me digan que es el señor Lores, que la ha tenido que sacar 3 veces, ¿no? Lo mismo que decía antes Natalia, que estaba diciendo, no sé si fue Natalia del PSOE o fue el BNG, cuando le dice al PP, ustedes queren ahora cogobernar con Democracia Ourensana para repartir o pastel, pero cando cogobernan eles xuntos chámase facer un pacto por ben da cidadanía. Cando o Bloque e o PSOE van xuntos dicen facer un pacto por ben da cidadanía. Cando gobernan PP e Democracia Ourensana reparten o pastel. Digo yo, y estas mentiras llegan a alguén. Por ejemplo, lo que ha dicho el señor ese rollo, digo yo, tú, señor Puga, tú, cuando no duermes de noche, en vez de contar ovejas, dices, o Concello de Ourense ten unha débeda de 60 millóns de euros. O sea, tú cuentas las mentiras que tiene que repetir el bloque. Me recuerdo una amiga mía que era muy mentirosa, y era una tía muy mentirosa, y recuerdo una vez que le decía a la hermana, oye, vamos a repasar las mentiras, no sé que me cojan alguna. Vale. Bueno, usted igual, usted de noche cuenta o Concello de cando é realmente mentira. O sea, usted está con esa matraca de 60 millóns de euros, unha débeda oculta, primeiro. Non son 60 millóns de euros. Segundo, non é oculta, porque xa está precisamente no tema da contabilidade. Donde saca usted que é oculta? Desde cando a deuda dun concello é oculta, señor? O sea, hai unha serie de facturas aí que están pendientes de pago porque non estaban actualizados e son pendientes de pago, non é que incremente máis, é que son pendientes de pago porque non se pagaron por estar en precario, entonces está pendiente de pago, pero non é que se generara unha deuda de que nos contáramos algo ilegal, simplemente o seu día había problemas para pagar mes a mes e vai quedando acumulado. Sí que é certo que se xeran intereses que eran baixos e agora cambiou a lei e agora empezan a ser un pouco altos, como agora hai que ter cuidado, cada vez son máis altos, pero tamén é certo que cando o sistema o saquemos a concesión este operativo ao novo concesionario, os novos contratos son máis altos cos que estamos pagando en precario, incluso cos intereses. Col cual, todo eso usted que dice usted é totalmente mentira. Bueno, nada máis. Decir, por exemplo, dice usted, bueno, o tema de paga a empresa. Non é certo que pague a empresa as campañas de publicidade. Todo o que paga a empresa, métello o Concello. É dicir, ou vai antes ou vai despois. Así que non é certo. Quen realmente acaba pagando é o ciudadano, non é que pague a empresa, non? E nada máis. Despois dice que nosotros non somos quen de licitar, entón que é o señor Lores. Sí que é certo que no tema este de licitar, vou poñer un exemplo. O Estado español é incapaz de licitar a línea de autobús desde Madrid a Asturias e creo que leva 15 anos en precarios. É incapaz de licitala porque a impugnan. A culpa non é dos funcionarios ou das empresas consultoras que se fan, porque realmente aquí o alcalde usted terá que ver que nós non andamos nos pliegos, son os funcionarios ou os consultores que se contratan, son os profesionais. A culpa realmente é da lei. Mire, a veces xuntamos os xurídicos para facer o tema dos pliegos e non se poñen de acordo en que é o correcto. Como non vai haber impugnacións? O sea, a lei é de tolos. Cando un se presenta ás eleccións ten que cumplir unha serie de requisitos, non hai impugnacións porque está todo moi claro. Para sacar un contrato da basura, mire, un país no que desde o momento que decides quitar o contrato da basura para limpiar a cidade de 10 anos, desde que contratas a consultora hasta que adxudicas, o normal é que pasen 3 anos. Eso é un país enfermo, non pode funcionar. O sea, España non pode funcionar si para licitar la empresa de basura tardas de media 3 años. Hay que estar locos, cuando se debía tardar 2 meses. Se tarda una media en todos los ayuntamientos de 3 años. Los jurídicos no se ponen de acuerdo en qué es lo correcto. Ahora mismo acaba de aprobar un convenio que hemos mediado para que no haya huelga, sin ceder realmente con la empresa de... sin ceder a ciertos extremos, obviamente, con la empresa de basura, y ahora esas modificaciones pues se tienen que recoger en el nuevo pliego que vamos a sacar. Bueno, pues no está claro qué es lo correcto. Ustedes imagínense qué ley donde los jurídicos y los consultores contratados de toda España discuten de por aquí es incorrecto, no, yo creo que por aquí es correcto. Pues es de locos total. Dios mío. Lo normal es que esté todo claro, que sea un checklist casi, y licitar y punto. No, no. Es una guerra jurídica total. ¿Qué ocurre? Esta guerra jurídica, ¿a quién le interesa? Porque, ¿cómo es aquello de latín que decía quién beneficia? Cui prodes, ¿no? Algo así. Claro, no, no era así, cui prodes. No, que dice, cui prodes. ¿A quién beneficia que sea muy difícil licitar y se tarde varios años? ¿A quién beneficia? A las consultoras y a los abogados. Porque si no se le acaba el chollo. Entonces le interesa que sea dificilísimo licitar, porque ellos viven de las impugnaciones y las consultoras que contraten. Fíjese hasta qué punto es difícil licitar, que antiguamente licitaban los ayuntamientos, los funcionarios de los ayuntamientos. Hoy es imposible, hoy tienen que ser consultoras. Hoy le dices a los funcionarios del Concello que hagan el contrato de basura y les explota la cabeza. No dan, es imposible. Entonces es una auténtica locura. Ojo, lo que tenemos que hacer nosotros es solventar esos problemas, obviamente, ¿no? Y nada más. Y luego niego la mayor. Dice: "La ciudad de Orense está sucia". Si la ciudad de Orense está sucia, as demais son unha pocilga. Porque la ciudad de Orense es de las más limpias de España. Eso no quiere decir que no debamos mejorar el servicio, por supuesto. Y luego usted dice: "Claro, como el contrato está en precario, no se le pueden pedir mejores a la empresa". Perdón usted, en el momento que usted da una concesión, ya no le puede pedir mejores a la empresa, porque es todo lo que viene en el contrato. Nosotros ahora le podemos pedir las que vienen en el contrato. Pero una vez que ven el contrato nuevo entre en vigor, luego no le puedes pedir mejores a la empresa, porque tienes que hacer solo el contrato. Estás atado durante 10 años. Por eso somos reacios a las grandes licitaciones a largos años. El problema está que con esas grandes licitaciones pues van muchas veces las inversiones. Y lo que acaba de decir usted también es una falsedad. Dice usted: "Claro, é que nós votamos en contra de meter contenedores novos na cidade, da compra que nós propoñemos de 3.500 contenedores", e dixe usted, señor Puga, "votamos en contra porque nós temos que teñen que ir xunto porque funciona mellor". E logo onde funciona mellor? É dicir, que diferencia hai de que compremos nós os contenedores e a empresa? Se a empresa vai levar un contrato que ten. Obviamente, está incluido el mantenimiento. Si lo reponen, tienen que poner otro. No funciona mejor. Es una cuestión fiscal. Es decir, nosotros ahora tenemos el dinero porque es mentira lo que dice el señor, lo que ustedes venían diciendo, estábamos arruinados, era todo mentira. Y teniendo el dinero, al comprar nosotros los contenedores, luego la concesión en el día a día es más barata porque no hay eso para desamortizar, igual que los autobuses. Entonces, eso que usted dice tú, de que funciona mejor, o sea que si los contenedores los compra la empresa, funcionan mejor, pero si son los mismos, ¿dónde funciona mejor? Vamos al segundo turno. Señor Puga, esta moción la lleva el PSOE, ¿no? Es María. 4 minutos, María, cuando quieras. Sí, que me disculpo, concelleiro, que lle vou contestar primeiro ao alcalde. Gobernas dende 2019, dende 2019, 5 anos. Todos os contratos do Concello de Ourense están en precario. Todos os grandes contratos do Concello de Ourense están en precario. As excusas sobre a dificultade das licitacións empezan a non funcionar. Ralentizan a esta administración e supoñen un problema gravísimo, un problema que ti veías perfectamente cando eras concelleiro e estabas na oposición e que agora eres incapaz de solucionar como alcalde. Punto número 1. Punto número 2. O tema dos colectores. O goberno municipal, o alcalde de Ourense, mercou colectores, non 3.500, senón uns pouquiños. Onde están? Pódenos recoller os actuais vehículos do servizo de recollida de lixo? Pódense empregar? Están colocados e pódense empregar, non? Correcto. Os colectores que se compraron de proba, porque se empeñou o alcalde de Ourense, ao redor de 60, 70 colectores, ben, son os axeitados. Os 3.500 colectores de lixo que quería comprar o goberno municipal se meten no prego de recollida de lixo, ben a metade como mellora ou ben como responsabilidade da empresa para que sexa posible que os vehículos que emprega a concesiona ou que empregue a concesionaria do lixo os poida recoller. Eso xa sería unha maravilla. E se solucionamos tamén o tema dos colectores soterrados? Tamén. Pero bueno, en fin, non estamos falando en concreto, esta moción non fala do contrato en precario do lixo. Subxace, por suposto, pero o goberno municipal é incapaz de licitar o contrato do lixo. Polo tanto, ata que non o consiga, intentemos implementar melloras que di o concelleiro que xa están todas implementadas. Ben, se me pode decir o concelleiro de limpeza, medio ambiente, cal é o WhatsApp ou o número de teléfono, sen mirar o móvil, ao que ten que chamar os veciños e as veciñas de Ourense para poder recoller. Que cal é? Cal é? Se é un servizo público, alguén dos presentes con sinceridade... Mirar o móvil, eh? Si mirar o móvil. Senón non vale. Alguén dos presentes me pode decir con sinceridade que saben que teñen a súa disposición unha oficina de atención á cidadanía da empresa Ecourense na Rúa Bonhome para informarse sobre o contrato sobre os distintos servizos do lixo. Alguén dos presentes, que non sexa o concelleiro, que está moi ben informado, me pode decir onde están os puntos limpos da nosa cidade, cal é o horario no que nos recollen os voluminosos e a quen podemos chamar? Ou chamamos ao excelente traballador da concesionaria da limpeza do que temos o teléfono para que nos veña a recoller a lavadora? O caso é que, como goberno, teñen que informar a cidadanía en xeral e que gasten X euros en redes sociais nunha campaña non informativa, senón publicitaria, porque é distinto. O marketing político é completamente distinto da información á cidadanía. Teñen que ser conscientes que, como goberno, sobre todo o señor alcalde, non o concelleiro en concreto, teñen que facer cousas que non teñan unha rendabilidade electoral. É dicir, da que mercan votos, teñen que facer política, informar a cidadanía de xeito obxectivo, veraz e permanente, favorece que esta cidade este mellor. E Ourense está sucia. Está sucia porque a frecuencia de recollida de lixo non é axeitada. O concelleiro di é que incrementamos un 2,4% o... Perdón. Bueno, que somos a cidade que menos millora no sistema de recollida de reciclaxe, ese sería o tema de Sogama, que tampouco é o tema da moción. E ao señor Pumar, perdona, grazas alcalde, con respecto á depuradora de San Cibrao, a depuradora de Reza, que é mérito do Partido Socialista, que garante o saneamento e abastecemento para esta cidade durante os próximos 100 anos, desa non se acordan. Pero da de San Cibrao sí, os nosos compañeiros da Deputación de Ourense, que é onde ten que tratar ese tema como deputado provincial, o informarán ao respecto, pero estou seguro de que o Goberno de España está a traballar en elo. Bueno, ha dicho una serie de mentiras, repito. Habla de que Ourense está sucio, es mentira. Usted ha dicho que Ourense está sucio y es mentira, porque Ourense es de las ciudades más limpias de España y la prueba está cuando viene gente de fuera y dice, coño, ciudad más limpia. Lo decía el otro día el alcalde de Oleiros. Vino aquí a Ourense y dijo el alcalde de Oleiros, dijo, oh, el alcalde está en minoría y cómo tiene la ciudad limpia con lo difícil que es. Lo dijo también el alcalde de Estepona cuando viene aquí, lo dice cantidad de gente que viene. ¿Por qué? Porque es cuando ves la diferencia. Si tú vas a otras ciudades, sí que las ves más sucias que Ourense. Entonces sí que es verdad que si tú dices, coño, Ourense no está ideal como a mí me gustaría. Hombre, claro que no. Pero eso no significa que esté sucia. En el ranking somos de las ciudades más limpias de España. Y luego lo que ha dicho usted, de que las porque dice usted una mentira, porque las frecuencias son incorrectas, eso lo saca usted de la manga. Las frecuencias también, mire, en todo lo que es el casco urbano, en todos los 5 barrios del casco urbano, las frecuencias en nuevo pliego no va a mejorar, porque es una vez por día, o sea, en casi todos los sitios está haciendo una vez por día. Dice usted, es que las frecuencias no son axeitadas, pero va a poner 2 al día, 2 al día no pone nadie, solamente en caso de que haya obviamente una fiesta. Pero es una al día. Sí que es verdad que en las calles menos transitadas es una cada 3 días, una cada 4. Obviamente ahí sí que la frecuencia se reduce. Pero en las calles de los 5 barrios, de los barrios principales, perdón. Estaba pensando en los 5 barrios, estaba pensando en los cinco barrios de Nueva York. En los barrios de la ciudad grandes y en el casco urbano de dentro es una vez al día. Dices que las frecuencias no son ajustadas, pero ¿qué quiere? 2. 2 no lo tiene nadie. Barran por la mañana y ya está. Que por cierto, le voy a dar un detalle para que usted vea. Una vez no me di cuenta de y fue fallo mío, fue culpa mía. Una vez salía de casa y vi al trabajador de la limpieza que trabaja, que eso mete miedo a la rapidez con que limpia. Y digo, Dios mío, qué forma de trabajar este tío, con qué rapidez. Y le di la enhorabuena. Y llamé incluso a la empresa para decirle: "Oye, mira, tenéis aquí un trabajador que es impresionante, la rapidez con lo que trabaja, eso es increíble, hay que quitarse el sombrero". Ah, fue culpa mía, solo como lo dijeron. No, es que aquí trabajan, al final trabajan por objetivo, en cuanto acaben se van para casa. Entonces la cosa cambia. Bueno, pues nada, vamos ya al segundo turno, por favor, que es el señor Puga. Cuando quiera. Bueno, señor alcalde, se eu pola noite me teño que poñer a contar ovellas ou a contar débedas, asegúrolle que non teño cousas moito mellor que facer que poñerme a contar débedas. Supoño que iso é o que lle pasa a vostede, por eso ao mellor reproduzo. Despois, por outro lado, cada vez que hai pleno no Concello de Ourense tembla todo Pontevedra. Tembla todo Pontevedra porque xa agora saben que os imos chamar e darlle unhos azoutes porque mira que o alcalde de Ourense di que o facedes moi mal. Teñen a única satisfacción, saben que os vamos chamar e que vamos dar os azoutes, pero teñen a única satisfacción de ser a envexa de todo o mundo de xestión municipal. No, eso non o digo eu. Entón non están un pouco asustadiños, pero traumatizados non está. O dos contederos vostede saberá porque os ten parados, porque aquí o que dixo un día que non lle gustaba a empresa que lle dera, no. Sí. No, pero, a ver, por que non volveu, por que non intentou darlle para diante? Non o sei, porque ahora que ten o Partido Popular de Quiero, igual podía sacalos. No? En fin, encóllase, sí. Bueno, en todo caso, que funcione mellor ou funcione peor a recollida de lixo no Concello de Ourense hasta pode ser subxetivo. Pero bueno, o señor concelleiro, si queren, despois eu teño aquí uns vídeos de como foi a recollida do lixo durante estas xornadas intensas, eh? Incluso con algunha foto, pero non se ve ben, iba todo xunto, eh? Iba todo xunto. Verdad? Eso non é forma de reciclar. Con respecto á pregunta que lle iba a facer ao Partido Socialista, é unha resposta relativamente sinxela. Por que? Porque, miren, na súa moción, que forman catro puntos, os segundo, terceiro e cuarto, nós non temos ningún problema en apoialo, máis alá de que sirva ou non sirva, pero bueno, non temos ningún problema. Pero sí temos co primeiro punto, no que instan a reformular os pregos de licitación do contrato de recollida de residuos e limpieza viaria, introducindo as melloras en materia de contratación laboral das traballadoras e traballadores do servicio pactadas con eles e implementar na valoración técnica da licitación a educación ambiental. É que aquí introducimos un problema laboral, e desde logo o Bloque Nacionalista Galego non pode ir en contra da decisión mayoritaria dunha asamblea de traballadores. E, por lo tanto, nós o que lle plantexamos é, incluso, fíxense que onte incluso a empresa presentou con unha hora de diferencia dous modelos distintos de acordo. Eh? E, por lo tanto, estamos nos metendo nun sarao que lle corresponde solventar no ámbito laboral. A pregunta concreta é: nós estamos dispostos a apoiar o segundo, o terceiro e o cuarto, pero non o primeiro. Por lo tanto, se retiran o primeiro punto, estamos dispostos. Se non o retiran, votaremos en contra da moción. Solamente una cosa, señor Puga. Dice usted que el BNG, el señor Lores, es la envidia en gestión municipal. ¿Y cómo es que nunca tuvieron mayoría absoluta? ¿Y cómo es que el Partido Popular, en el recuento hubo un momento en que el Partido Popular tenía mayoría absoluta y casi le gana? Es más, la lista más votada fue el Partido Popular. O sea, el tipo dice que el señor Lores del BNG es la envidia en gestión municipal y resulta que el PP es la lista más votada en Pontevedra. Y resulta que el Bloque, después de manejar la ciudad 25 años, jamás pudo conseguir mayoría absoluta. Y dice que la envidia municipal, Dios mío, entonces ¿qué será Caballero? ¿Qué será Abel Caballero entonces? Si el que no gana es la envidia de gestión municipal. Bueno, siguiente turno es. No, porque no es por alusiones. Si usted se siente por aludido por el señor Lores, como si fueran la misma persona. Bueno, pero un día sí que si quiere el señor Lores aquí se ha pulido, sí que lo dejamos intervenir. Señor Puga, por favor, tiene usted para hablar sus 4 minutos, cuando quiera. Ah, no. Señor Pumar, pero bueno, es una aliteración. Puga, Pumar, aliteración. Bueno, pues nada, como dije ya en mi primera intervención, al final esta moción es una moción que recurrente, María, y estos cuatro puntos que vienen aquí en los acuerdos, pues se resume básicamente en uno, es decir, hacer un pliego adaptado a las necesidades de la ciudad. y sacarlo lo más pronto posible, ¿vale? Yo reconozco que hay que mejorar lo que es la comunicación, entiendo que en el nuevo pliego se hará, entiendo que hay que hacer más campañas de sensibilización, entiendo que tenemos que llegar más a los colegios y al futuro de la ciudad, que son los niños, que un niño siempre va a convencer mejor a un padre o a un abuelo que un abuelo al niño, ¿eh? Campañas de sensibilización escolar son básicas y entiendo que eso es el camino que tenemos que seguir. A día de hoy, lo que es la comunicación falla un poco, porque si decimos ahora mismo aquí en Salón de Plenos que cualquier comercio de la ciudad de Ourense puede llamar a un teléfono y venirle a recoger el cartón a la puerta de su negocio, seguro que no lo saben, de una manera gratuita. A lo mejor no lo saben los comercios de Ourense. Y si le decimos que el punto limpio de la ciudad de Ourense lo recorre a todos los barrios con unos días y totalmente gratis para la recogida de voluminosos, de colchones, de cualquier tipo de voluminoso de su casa, hay gente que a lo mejor no lo sabe. Entonces, esto sí que tenemos que mejorarlo. Y entiendo que en el pliego tiene que ir estas mejoras, por supuesto. Nosotros como Partido Popular siempre dijimos que había que sacar un pliego lo más pronto posible, adaptado a las necesidades de la ciudad y con una proyección a 10 años. Y esa proyección a 10 años, María, perdona que te diga, y si queremos vender un Ourense sostenible con cuatro ríos en la ciudad de Ourense, el Partido Socialista lleva 8 años para sacar la licitación de la depuradora de San Cibrao. No me vengas con lo de Reza, estoy hablando de futuro. 8 años para sacar una licitación. Para nosotros, si queremos vender lo que es una trama urbana con un río tan importante que es el río Barbaña, que va de norte a sur de la ciudad, es básico eso. Entonces, desde el Partido Popular, señor alcalde, estamos tendiendo la mano para que saquen lo más pronto posible un pliego, pero con una proyección de ciudad a 10 años y con todas estas características. Y digo, y no nos olvidemos, como dije antes en mi primera intervención, de la importancia de la recogida de la orgánica. ¿Por qué? Por dos factores, por un factor ambiental, medioambiental, y por otro factor económico. Porque si hacemos una buena recogida de la orgánica, independientemente que el señor Puga pueda tener otro modelo de ellos, pues estamos reduciendo lo que es la cuota de Sogama de todos los meses, que gracias al Partido Socialista ha incrementado, y bueno, pues eso es la clave de este proyecto y de esta concesión que hay que sacar lo más pronto posible. Gracias. Señor Fran Lorenzo, por favor. Bueno, nada, un par de cosas. Mira, María, toma nota. 981 0081. Calle Bon Home, número 29. Mira, la información, y este Concello lo publicita, está colgado en redes sociales, se publicita en las radios, está en la página web del Concello. El problema es que la ignorancia es libre y tú en este caso la has elegido ignorar la información que está disponible para todo el mundo. Nada más, gracias. Gracias. Nada, simplemente decir que, por exemplo, o que dixo o señor Puga, como dice... Ora, alusiones, queres falar? Non. Pero non pode, non se poden interpelar ustedes. Ah, vale, pero espera que ainda non... Bueno, vai, fala tú, María. Fala tú, María. Sí, por favor, gira o micro. No, con respecto ao que dixo o señor Puga de retirar o primeiro punto, en primeiro lugar, igual hai un problema de redacción ou de comprensión, porque ao que se refire o primer punto é que no futuro pliego, no que temos que sacar, se inclúan os criterios de contratación tal e como os distintos recursos plantexados ao prego actual se están formulando. Non ten nada que ver, aínda que sí, coa actual situación dos traballadores e das traballadoras de Ecoourense, que eso é un problema actual que teñen que solventar, desde logo, como consideren entre a empresa. Un segundiño, por favor. Pero non temos ningún problema en retirar No, é que non pode. Perdona, perdona un segundiño. Perdona que interven. Tengo que meter, non se poden retirar puntos. En voce aquí non se pode hacer nada. Non sei se en la Diputación se pueden hacer, pero en el Ayuntamiento de Ourense non se pueden retirar puntos sin voce. O sea, por favor, un poquito de dominio de las reglas básicas, vale? La moción es la que está escrita. Nos llegamos aquí: "Oye, bórrame aí o 2 o 3 e voto che tal". Hombre, aquí somos profesionales. En la Diputación no sé lo que hacen, aquí somos profesionales. Bueno, pues nada. Pues nada, decir, por ejemplo. No, ya hace tiempo que no permito votar por puntos, porque eso es una discreción que depende del alcalde y no se permite votar por puntos. Yo no permito votar por puntos, me parece ya rizar el rizo. Sí. No, a ver, lo de retirar no se puede hacer, lo de votar por puntos sí que es discrecional. No está recogido y se estaba haciendo y yo entendí que no se debe hacer más, nada más, ¿eh? Bueno, entonces nada, lo que decía, por ejemplo, de la mentira que contó el señor Puga, dice: "Oiga, el outro día, despois do entroido, estaba Plaza Mayor, obviamente, e Alameda, pois, obviamente, cheo de residuos, e cheguei á empresa e mezclaba todo xunto, no? Se che parece, cando hai que recoller urxente, cuestión dunha hora, poñémonos a seleccionar ali, se che parece, no? Vamos con contenedores básicos". Hombre, hai certas situacións nas que obviamente tens que recoller todo xunto, entonces, home, non xogues non fagas demagoxia con ese tema. E depois o que dice vostede, por exemplo, de dicir os contenedores, ten o tema parado. Mire, vamos a ver, nós trouxemos aquí os contenedores para comprar 3.500 contenedores novos e vostedes, o BNG, o PSOE e o PP, votaron en contra. Ben, cando usted dice: "Pero non volveu traer a pleno". Oiga, cando volvemos traer outra cousa a pleno, dice: "Por que insisten en isto? Por que non fan perder o tempo? Xa lle votamos que non daquela e volvemos a votar que non outra vez". E se non volvemos traer máis, dice: "Pero como non traen máis?". Vólvenos tolo, señor Puga, vólvenme tolo. María, lo de que dijiste tú antes del teléfono, "Dime el teléfono sin mirar" y tal. Sí, eso, tú sabes que eso es un golpe bajo, ¿sabes? Porque tú sabes que, por ejemplo, en mi caso, el único teléfono que me sé de memoria es el tuyo. Entonces ahí jugaste sucio. Bueno, vamos ya a la votación. Bueno, votamos, por favor. ¿Votos a favor? PSOE, BNG, PSOE y PP. ¿Votos en contra? El BNG. Y abstención, Democracia Ourensana. Muy bien. Nos vamos ahora, por favor, con la tercera moción en juego, que es la 5.5. En esta moción hay una enmienda BNG, ¿no? Sí, hay una enmienda del BNG. Y la moción es del Grupo Socialista. Vale, entonces es... Hay dos enmiendas. Vale. Perfecto, hay dos enmiendas, una del BNG y una del PP. Vale, y la moción es del Grupo Socialista. ¿Quieres hablar? Un segundiño. Sí, grazas, señor alcalde. Bos días a todos. Con respecto a esta moción, imos retirar a enmenda que registramos este mércores, xa que nos informaron dende a Xunta de Galicia de que o Concello presentou precisamente onte un informe con posibles propostas de terreos para a creación de dous parques caninos no municipio, co cal nos retiramos a enmenda. Moi ben, perfecto. Bueno, pues entonces esta es una moción del Grupo Municipal Socialista para a mellora das políticas de convivencia responsable con animais en Ourense e a reforma integral de Progape. Co cual, nesta enmenda, nesta moción, solamente vai quedar unha enmenda activa, que é a do BNG. O PP retira. Entón, quen leva esa moción? Alba, un segundiño, por favor. Cando queiras. Vale. Bo día. Hoxe traemos a pleno unha moción para a convivencia responsable con animais en Ourense. Vivimos nunha cidade, como no resto, porque está pasando en todas partes, na que o número de mascotas, especialmente cans, está aumentando moito. Pola contra, as infraestructuras e espazos destinados a eles, pois non aumenta. Segundo o Rexistro Galego de Animais de Compañía, con datos de 2023, en Ourense hai máis cans que persoas maiores de 67 anos e xa duplican aos menores de 18. Isto pode gustar máis ou menos, pero é a realidade na que vivimos. Entón, por un lado, temos o aumento de mascotas que teñen familia, que teñen fogar, pero tamén aumentan as mascotas máis vulnerables, que son as que non teñen unha familia nin teñen un fogar. Por iso falamos da situación na que se encontra Progape, que deixa moitísimo que desexar. Ademais das queixas recorrentes non só polo cuidado dos animais, senón polo trato aos cidadáns. Por iso propoñemos un plan integral que contemple varias medidas cara a ambos lados. Por un lado, efectivamente, a creación de novos parques caninos en zonas onde non hai ningún e tamén as melloras nas infraestructuras dos parques que si temos, porque ao final a xente que vamos aos parques cos nosos cans non vamos a entrenalos para que sexan acróbatas. Igual non necesitamos tanto o columpio e balancín, pero sí necesitamos que teñan auga potable, que haya iluminación para poder ir pola noite ou nas tardes de inverno, que sexan seguros, isto inclúe tamén unha doble porta para evitar fuxidas, e que sexan accesibles. Isto é o máis importante, que sexan parques caninos funcionais. E por outra parte, a urxente reforma de Progape. Isto inclúe, baixo o noso criterio, unha auditoría externa das instalacións, unha mellora da atención ao público e, por suposto, formación. Isto é importantísimo, profesionalizar os servizos da protectora de animais. Ademais, propoñemos tamén como prioridade campañas que fomenten a adopción responsable, os bos coidados de mascotas, porque convivir con mascotas tamén implica saber como comportarse con cans que encontramos pola rúa e non coñecemos, cousa que parece que a xente todavía cóstalle un pouco, e tamén, moi importante, campañas de esterilización. Se non queremos ter cachorros, por favor, esterilicen a súa cadela ou a seu can. E, por último, propoñemos unha colaboración activa con asociacións locais como é APMOU e tamén crear no fogar do transeúnte espazos para persoas con animais que non teñen fogar, porque é habitual que esta xente quede na rúa porque non pode entrar co seu can e non o vai a deixar tirado toda a noite, como é lóxico. É moi común que xurdan conflictos veciñais por mor dunha mala convivencia coas mascotas e non sempre é culpa dos animais nin de todos os propietarios, aínda que, por suposto, os propietarios de mascotas, como en todas partes, hai quen é responsable e quen non o é. Eu, no meu caso, eu adoptei unha cadela, é un cruce de mastín, é un perro grande, pesa 30 kilos. Os perros de raza grande necesitan correr, estar soltos, precisamos ter zonas onde poder facer isto, porque entendo perfectamente que non podes soltar un can de 30 kilos polo paseo do río Miño, porque evidentemente hai xente que lles ten medo e, bueno, pois necesitamos espazos para eles tamén. Eu procuro levar sempre unha botella para botar pois onde oriña a miña cadela, xa intento que non o faga en zonas onde poidan molestar fachadas, portais, etc. E aínda así, desgraciadamente, vinme na obligación de denunciar a unha persoa que con total desconsideración botaba azufre na rúa. Azufre que é moi tóxico tamén para as persoas. Isto denota que existe unha realidade moi frustrante, que non todo o mundo respeta aos demais, pero tamén temos que entender que en zonas e barrios onde non hai espazos para estar coas mascotas, estes conflictos agrávanse e créanse tensións pois en parques infantís, na rúa ou en zonas axardinadas que, por suposto, non están preparadas para estar ali xogando coas mascotas. En canto a Progape, a situación é bastante preocupante. Eu entendo perfectamente que xestionar unha protectora de animais non é unha tarefa fácil porque os recursos pois son limitados. Pero atopámonos con casos alarmantes como cans e gatos hacinados, animais que pasan meses sen sair a pasear, enfermidades non tratadas, pelexas ou mortes evitables e problemas habituais pois por falta de espazo, de infraestructuras, de persoal ou de formación. Continúo na segunda quenda, moitas gracias. Grazas, Alba. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Ruth, cuando queiras, espera un segundiño, cuando queiras. Bo día a todos e a todas. Pois desde o Bloque Nacionalista Galego presentamos unha emenda de sustitución á moción que presenta o Partido Socialista e queremos explicar primeiro de nada, pois, esta emenda de sustitución. No punto, é unha emenda de sustitución ao punto 3, no que se insta ao Goberno Municipal a reforma integral de Progape, incluído a dotación orzamentaria suficiente no orzamento municipal. Pois, simplemente decir que Progape é unha entidade que é unha protectora e en ningún momento pois, Progape pois, ten o que é a propiedade do que é a canceira municipal, do albergue de animais. En todo caso, Progape é a protectora coa que existe un convenio para a xestión da mesma, pero eu, bueno, dende o BNG non pensamos que haxa que reformar nada de Progape, non? Que pois é a protectora que leva que xestiona o espazo, pero non imos reformar nada en Progape. O espazo é un espazo municipal, é un espazo que lle pertence ao Concello e así aparece reflexado no inventario como finca Pedreira, punto limpio e canceira, número de inventario 1.2000015. Polo tanto, por eso presentamos a emenda de sustitución, porque non concordamos con iso, aínda podendo ser un erro de redacción, que pode ser un erro de redacción, tampouco concordamos coa reforma integral e non é algo que só Digamos, dende o Bloque Nacionalista Galego? Pois este é un acordo que xa aconteceu, o sea, é un debate que xa se trouxo a este pleno noutras ocasións, mesmo no ano 2020, en xullo de 2020, traía o Partido Socialista unha moción na que se fala de unha nova ubicación da canceira nuns novos terreos, pois o lugar onde está ubicada actualmente pois está perto dun campo de tiro, e non é o lugar máis axeitado, como tampouco é o lugar máis axeitado, como tampouco o modelo é o modelo máis axeitado. O que faría falta sería un novo espazo e unha nova canceira, e iso é o que teño falado, e eu penso que neso que estiveron sempre de acordo todos os concelleiros e todas as concelleiras de todos os grupos políticos. Mesmo nunha acta, pois un concelleiro de Democracia Ourensá decía que o emprazamento da canceira non é axeitada polas deficiencias instalacións de base, malia as múltiples reformas acometidas durante anos e a problemática derivada da proximidade do vertedoiro do Punto Limpo, e que se estaban a estudar novos emprazamentos. De feito, teñense feito moitas reformas, a última perto de 200.000 euros, e os problemas que hai pois continúan, porque eso, nin o modelo, nin a estrutura é axeitada, nin tampouco a situación. E por eso, desde o Bloque Nacionalista Galego, propoñemos esa emenda de sustitución que é moi similar ao que pedía o Partido Socialista no ano 2020, que é instar ao Goberno local do Concello de Ourense a buscar unha nova ubicación para a construción de novas instalacións destinadas á canceira municipal. É o que pedimos do Bloque Nacionalista Galego. E en relación ao resto dos puntos, pois concordamos totalmente coa moción, coa necesidade de mellora dos parques caninos, non? Para que haxa bebedoiros adaptados para os cans e axeitados, que haxa sombras, que haxa bancos, que haxa uns peches axeitados, unhas entradas os mesmos tamén axeitadas para que non saian os cans, non escapen. E despois tamén concordamos cos outros puntos, coa necesidade de colaboración entre o asociacionismo local e o Concello, e tamén coa necesidade de realizar campañas por parte do Concello, sexan campañas de recollida de excrementos por parte das persoas que pasean os seus cans. Por certo, o Ourense está cheo de excrementos de cans, e eso sábeno, non sei que están facendo, pregúntoche, Noa, que é o que estades, bueno, pois pregunto ao goberno local que é o que están facendo para que eso non aconteza, porque ese é un problema, si están poñendo algún tipo de remedio, algún tipo de concienciación, e despois tamén campañas pois, para adopción, campañas de benestar animal, revisado de chipeado, de abandono, mesmo de castración tamén. E despois tamén concordamos con Perdona, perdona, remata, remata. Que as persoas sin fogar que non vexan limitado o seu acceso ao albergue municipal polo feito de ter un can. Moitas grazas. Gracias, Ruth. E por parte do Partido Popular vai a ser Ana Méndez. Cuando queiras, Ana. Moitas grazas, Aníbal. Nada, eu vou a ser moi breve, creo que está totalmente explicado todo e que estamos de acordo no grosso desta moción, desta petición, señora concelleira. Sí é certo que estamos contentos porque bueno, a petición que fixemos dende o Partido Popular o pasado 11 de febreiro, que fomos os primeiros que fixemos esta petición, fora tida en conta polo grupo de goberno e parece que se vai a facer efectiva co ese informe de dous terreos para poder construir unhos parques caninos, que a Xunta pon todo o resto dos cartos para a construcción deses parques. Está claro que as mascotas teñen cada vez máis importancia para as persoas e que son parte xa dos núcleos familiares e ademais tamén a verdade é que son unha axuda fundamental para paliar a soidade. Por suposto, os concellos teñen que ofrecer solucións para a convivencia e actualmente pois as zonas de esparcemento que hai son escasas na cidade. E logo despois tamén, por exemplo, hai algún parque que tamén necesita efectivamente arranxos, porque non hai hasta algún problema de seguridade, sobre todo co tema das árbores. Efectivamente, sí creemos que o máis fundamental dende o Partido Popular son as campañas de concienciación para unha adopción responsable, que creemos que esas campañas sí que son fundamentais para unha adopción responsable e para unha educación das persoas para ter unha mascota, non? Simplemente tamén dicir aquí que a Xunta de Galicia ofrece axudas neste senso para afrontar os primeiros gastos de adopción de cans e gatos. Polo demais, pouco máis, simplemente dicir que, bueno, que todos estes puntos da moción están ben, o que pasa é que, bueno, temos que recordar que non temos orzamentos, entón vai ser un pouco complicado que as cousas se leven un pouquiño en tempo e forma, pero, bueno, esperemos que esta situación se solvente o antes posible. Nada máis, gracias. Moitas gracias, Ana. E por parte do grupo de goberno, a miña compañeira Noa Rouco, tes a palabra, Noa. Buenos días a todos y a todas. Bueno, decir que no entiendo muy bien el tono en el cual viene la moción, sobre todo me parece un poco atemporal si es que tuviese justificación. Explico por qué. El año pasado, el 23 de mayo, fuimos todos juntos a ProApe, llevaban meses pidiéndome hacer una visita conjunta para ver las instalaciones y sobre todo supongo que para motivar una moción. El caso es que efectivamente fuimos allí como si se tratase de una excursión, cada grupo político trajo a quien quiso, hicieron las fotos que le dio la gana, incluso crearon un vídeo de esos para redes que no sabemos muy bien para qué sirve. Pues bien, tras esa visita no hubo ninguna manifestación negativa, no vino aquí ninguna moción, repito, 23 de mayo del año pasado, y 9 meses después o 10 meses después viene aquí esta moción cargada de terribilismo, abandono, falta de apoyo, ausencia de implicación, queixas reiteradas do persoal. A ver, pedir eso está bien, pero tiene que ser con sentido. Entonces yo me pregunto, ¿cuándo fue el abandono? El año pasado ya estaba abandonado y esperasteis 10 meses para traerlo. El abandono se produjo del año pasado a este y todo estaba ok. ¿O cómo fue el tema? Después, me lo explicó muy bien Ruth, la moción, repito, no sé si es por, como dijo ella, la redacción está equivocada, pero ProApe no tiene nada que reformarle, es una entidad que colabora con nosotros, es una protectora, entonces entiendo que el mensaje es que reforme las instalaciones, que eso sí es posible. De todos modos, también dijo que la última se realizó en el mandato 2020-2021, con un montante de 2.215.000 euros, en la cual se hizo ejecución de un quirófano, almacenes, muro de cierre, demolición de la incineradora, cubrición de gateras, zona de crecimiento, creación de módulos en patios interiores, módulos de zona norte y ejecución de paso. Evidentemente, con el paso del tiempo hay deterioros que bueno, se van arreglando sobre la marcha y todo es mejorable. Estamos en ello, tenemos varios proyectos a futuro, unos más pequeños, otros más grandes, pero todo se va a ir arreglando. Después también pedís una auditoría. Deciros que desde la propia Xunta ya tuvimos una auditoría hace una cosa de un año y poco, nos comentaron un par de mejoras que debíamos acometer, así lo hicimos, volvieron y está todo en perfectas condiciones. La auditoría ya se hizo por la propia Xunta, por Sanidad. También queréis como hacer una auditoría a Progape. A ver, no hay una base legal para hacer una auditoría para evaluar a los trabajadores de esto. Es decir, tampoco nos hace falta. Sabemos que obran con compromiso por el bienestar animal y que realizan su trabajo, pues, de la mejor manera posible, queriendo a los animales. Y no creemos que se pueda hacer de otra forma. También me parece muy fuerte que hagáis así una acusación o pongáis en entredicho que hay muertes evitables. Me parece un poco fuerte que se diga eso de la protectora. Y por encima es que afirmáis quejas de la protectora, no tenéis ni idea. ¿Qué quejas? No tenéis ni idea de las quejas que emiten o que no, porque no tenéis comunicación con ellos. Y repito, estuvisteis allí y tuvisteis la oportunidad de preguntarles. Y le preguntasteis: "¿Qué necesidades tenéis? ¿Cómo esto?". O sea, no emitieron ninguna y vosotros tampoco hicisteis una moción a posteriori. Los parques caninos, estamos con el tema de los bebederos y demás. Tenemos cinco parques, sí, tienen juegos, hay un poco de todo. Se han mejorado los cierres. De hecho, en octubre del año pasado fue cuando en el de Salesianos se pusieron las nuevas puertas de acceso, se pintaron los vallados, cambiaron las electroválvulas del riego, se pusieron dos bebederos, se adoquinó el camino. Es decir, quedó en perfectas condiciones. Y paralelamente a eso, aprovechando el tema de de Bienestar Animal, me gustaría que nos aclararan una cuestión, porque vi en el mes de octubre que el Grupo Político Socialista organizó un futbolín solidario para recaudar fondos para la vertedura de animales, lo cual, pues bueno, nos parece una gran iniciativa, pero nos sorprende que la protectora no fue informada ni recibió ningún donativo. Entonces, si nos pueden explicar qué hicieron con los fondos y cómo se gestionó, este fue el cartel que se puso en redes. Si nos pueden explicar cómo se desarrolló y demás, lo agradeceríamos. Y seguramente Progape también, porque, como le digo, me extraña que no hayan estado enterados de una iniciativa, pues bueno, tan bonita y que no se haya contado con ellos para nada y que no lo hayan recibido. Entonces, si me pueden explicar, por favor. Muchas gracias, Noa. Y pasamos al segundo turno, bajamos un minuto y, Alba, cuando quieras. Vale. En canto á emenda do Bloque Nacionalista Galego, non aceptamos porque é unha emenda de sustitución. Se fose de engádega, si aceptaríamos. Por qué? Porque efectivamente fai falta unha nova canceira. E efectivamente tamén foi é un proxecto do Partido Socialista, pero creemos que isto non soluciona o problema inmediato e que os animais levan moito tempo nun estado no que non se pode consentir e non podemos esperar 2, 4 ou 5 anos, sendo moi positivos, a ter unha nova infraestructura, aínda que levando estas dúas propostas en paralelo, tanto unha como a búsqueda dunha nova ubicación para a canceira, nese caso sí estaríamos completamente de acordo. Que, por outro lado, esto de non hai que tirar con todo e volver a empezar, sí, estamos de acordo, queda moi bonito, é certo, pero sendo realistas sabemos que a corto plazo non vai pasar, isto sabémolo todos. Entón, pasa o mesmo co estadio do Couto, non, hai que tirar o estadio e volver a empezar, sí, pero mentres non se fai nada, porque non se vai facer iso, seguimos cos mesmos problemas e nada cambia. Entón, polo menos, por algún remendo a situación en presente e Por non favor, en Sonia, futuro. Sonia, por favor. Para o Partido Popular é loable que se destinan recursos á protección animal, sí que é certo, empezar por un ou dous parques caninos pois está ben, pero esta medida non debería ser só unha resposta puntual. A situación dos centros de acollida e a sobrepoblación de animais na provincia de Ourense merece unha situación e un compromiso máis firme e a longo prazo, tanto na mellora das infraestructuras, efectivamente, como na profesionalización destes centros e tamén na implementación de políticas preventivas. A señora concelleira con competencias delegadas, mire, eu personalmente levo anos subindo a Progape a donar. Ese futbolín, efectivamente, de aí sacamos pois moita comida, moitos botes de lejía. Eu, personalmente, subo ata levar periódicos. Eso sí, eu non vou coa placa do Partido Socialista nin de Xuventudes Socialistas: "Hola, veño do Partido Socialista a donar X". Non. Subimos ali e, como persoas completamente normais, que é o que somos, facemos as donacións. Porque igual os vídeos que pensan que non sirven para nada, neste caso nós non facemos vídeos, nen vamos cun megáfono a decir: "Dende o PSOE donamos tanto para Progape". Non, subimos nós, os mozos e mozas de Xuventudes Socialistas, a levar as cousas. E ali non convocamos prensa, non sacas fotos para o periódico. Vale. A situación da protectora, non iba a entrar, pero vou entrar, a situación da protectora de animais é un exemplo máis da falta de transparencia e de control que ten este Concello Municipal. Dígolle máis, dende 2021 os novos animais que chegan non están sendo chipados correctamente, impedindo o seu seguimento veterinario e dificultando calquera inspección real. Non sabemos cantos animais hai realmente, nin cales faleceron, porque os rexistros que vino eu persoalmente están cheos de erros e de duplicacións e, por suposto, de datos falseados. O novo convenio coa protectora tampouco mellora esta situación, porque non regulan o voluntariado nin garanten revisións veterinarias obrigatorias. Entón, vale, dirán: "Non, vamos a subir o orzamento de Progape". Estupendo, e de que vale subir o orzamento se non sabemos nin como nin en que gastan o diñeiro? Por iso unha auditoría para ver onde van esos cartos, porque dende logo melloras en Progape non vemos. Si, o día que subimos a facer a visita todo moi limpiño, pero dígolle máis, por que non hai xornadas de portas abertas en Progape? Por que a xente non pode subir a visitar a protectora de animais e a coñecer animais que teñen unha potencialidade adopción? Que teñen que esconder en Progape? Se suben os políticos e as cámaras teñen todo perfecto, ou que pasa? Como Termina. Sí, non, de verdade, compañeiro, non quería entrar nesta profundidade, pero é que non. Non me faga falar de máis, que está moi ben empoderarse, pero máis que o 8 de marzo, a ver se facemos o resto do ano. Moitas gracias. Gracias, Alba. Por parte do BNG era Ruth. Cuando queiras. Nada, que esperamos que, dende o BNG esperamos que eses parques caninos que construa a Xunta, que non sexan parques low cost, como a maior parte das inversións que fai a Xunta de Galiza en Ourense. Esperemos que non sexa así, e oxalá non sexa, e alegrámonos de que se vayan a facer e que chegaran tan pronto a ese acordo. Despois resúltame curioso o argumento que ten o Partido Socialista para non aceptar a emenda do Bloque Nacionalista Galego, unha emenda de sustitución, porque é exactamente o mesmo argumento que utilizaba a concelleira do Partido Popular no ano 2020, e teño aquí a acta, para non aprobar a moción do Partido Socialista naquelas e que saíra adiante pois a emenda de sustitución que presentou o Partido Popular. Pois é exactamente o mesmo argumento. E di, sí, eso sí, témolo en riba da mesa, o de cambiar a localización, pero temos que ser realistas, hai unha necesidade urxente máis alá de acometer unha busca de mellorar unha localización. Ese mesmo argumento é o que acabades de utilizar vos agora dende o Partido Socialista para non aceptar a emenda que di exactamente o mismo que decía a vosa moción no ano 2020. Non entendo este cambio de criterio. E é que sempre son os mesmos argumentos. Non, é que é máis urxente isto, entonces o outro sempre se deixa para máis tarde. Decía que vai levar 2 anos e medio, 3 anos, pero é que temos que pensar en arranxar isto xa, e claro. Entonces, Alba, Alba. Entonces, por eso que me resulta, bueno, BNG resultalle bastante curioso. E despois, con relación, non queríamos deixar dende o BNG pasar a oportunidade para comentar aquí neste pleno algo que sí que temos comentado bueno, en as xuntas de área e tamén temos presentado por rexistro, por escrito, que en numerosas ocasións e xa dende o anterior mandato, que é a participación dos grupos da oposición na comisión de seguimento de que xestione a canceira municipal, esa cal sexa a protectora que a xestione. E nunca se nos deixou participar. Preguntamos, xa que iba a haber, bueno, un novo convenio, que por certo, a día de hoxe aínda non temos ese convenio. Dixeron que non lo daban o luns, a ver se é certo, porque en xaneiro xa nos lo iban a enviar por correo electrónico, non se enviou, que temos que pedir por registro, pedimos por registro e a día de hoxe aínda non temos o novo convenio. Creo que non se recolle, porque a concelleira dixo que non íbamos a poder participar, e a razón de que queiramos participar é porque non entendemos tanto escurantismo e falta de transparencia, tiña razón Alba, en relación coa xestión da canceira. E son moitos os problemas que están encima da mesa e todos esos problemas son públicos porque saen nas redes sociais e tamén eses problemas saen na prensa, non é algo que non se saiba. O que pasa é que por que non se abordan dende o Concello? Hai problemas á hora das adopcións. Hai xente a que non se lle deixa adoptar, que quere adoptar e non pode adoptar. E póñense mil e unha excusas, que a lei, que non sei que, que non sei canto. Ainda me acordo do caso da gata, da Mamachicho, que non se podía porque non sei que. A lei recolle que con un certificado que sí que poderían ter adoptado a esa gata que estaba ali sufrindo. Despois, hai outra xente que de repente perde o can, porque sí que se pode extraviar o can, e téñeno ali retido, tardan meses, queren pasarlle unha factura polo aloxamento dende o primeiro día cando a persoa non siquiera ten coñecemento de que está ali. É certo que isto sí que foi arranxado. Despois, hai casos nos que non van a recoller os animais. Directamente non van. E dinche, eso é o que che din: "Si tanto le interesan los animales, póngase usted aí a vigilar". Eso é o que din. Outras veces: "¿Y cómo sé yo que usted no me miente y esos cachorros no los Ruth, metió usted en el contenedor?" Vai rematando, vai rematando. Bueno, moitas cousas. Que quere? Que deixemos os cachorros ali metidos no contenedor e non nos recollen a protectora. Esos son fallos moi graves que non poden acontecer. Nada máis, decir que si todos fósemos máis cívicos, todas as persoas fósemos máis cívicas, non acontecería, non faría falta unha canceira, estarían as rúas limpas, por eso son importantes as campañas de sensibilización. Moitas grazas. Moitas gracias a ti e por parte do Partido Popular, Ana Méndez, cuando queira, segundo turno. A ver, non iba a facer segunda intervención, o que pasa que a verdade é que aquí falase, empezas a falar, eu creo que ás veces a xente vaiselle un pouco, líase e acaba falando de cousas que non veñen a conto. O Partido Popular estamos moi orgullosos das obras que fai a Xunta de Galicia, señora concelleira, moi orgullosos. Que pasa? O que pasa que vostedes teñen un problema. E o problema que teñen vostedes é que, como non teñen argumentos para nada, entón o que fan é vostedes acabar insultando e acabar falando sempre en contra da Xunta do Partido Popular, sempre nosa, porque é así, e ao final os que acaban convertendo tamén as súas intervencións en circo son vostedes, e ao final acábanse vostedes convertendo no que tanto odian, que é o señor alcalde. Entón, ao final, non sei eu quen é realmente o que máis se aproxima ao señor alcalde. De calquera xeito, vamos a ver, aquí estamos a falar de cousas e creo que están vostedes mezclando churras con merinas e ao final acabaron convertendo vostedes esta moción nun debate entre Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, co cal imoslle deixar a vostedes que sigan debatindo entre vostedes dous este tema. Gracias. Gracias, Ana. E para rematar o segundo turno, ten a palabra Noa cuando queiras. Espera que che lo aites. Nada, simplemente decir que realmente hacer una acción solidaria sin tener comunicación real con la entidad colaboradora deja muchas dudas acerca de ese procedimiento y de cómo se hace. Y si una acción solidaria no llega a su destino, realmente no es una acción solidaria, se llama propaganda. Y si subís el donativo allí como personas normales, pues es lo que decía antes, marketing político, entonces también lo publicáis como partido político. Entonces, bueno, lo dicho, que la verdadera intención a veces queda en entredicho si no hacemos las cosas con transparencia y con rigor, que lo lógico sería que ellos estuvieran enterados de lo que estabais haciendo. Pero bueno, repito, la propaganda también está bien. ¿Qué más os iba a decir? El tema de los perros, si conocías la ley sabrías que no tienen obligación de chipear a los que están allí dentro. La jornada de puertas abiertas. A ver, Progape está trabajando con los animales y por los animales. No es la sede del PSOE, no necesitan afiliados. No van a hacer una jornada de puertas abiertas para que vayáis ahí a pasearos. Quien quiera adoptar, por supuesto, le dan una cita, va a ver a los animales y puede pasearse por allí. Ahora, repito, eso no es la sede del PSOE, no necesitan afiliados. Otra cosa curiosa que no dije antes es que justamente unos días antes de que presentarais la moción me reuní con Progape porque llevaba meses diciéndole que teníamos que empezar con las campañas de sensibilización, de adopción responsable, etcétera. Casualmente, a los pocos días la presentáis. O sea, me parece una sospechosa casualidad. Porque, repito, desde el año pasado no se os ocurrió traer esta moción aquí. Otra cosa que decís es que el tema de los parques que hacen una brecha en la calidad de vida, porque limitan la convivencia respetuosa. Entonces, en Vigo me pregunto yo, que hay el triple de población y hay tres míseros parques, de los cuales uno de ellos no tiene ni vallado, ni está delimitado, ni tiene luz, ni tiene nada. ¿Qué pasa allí con la población, con la gente que tiene perros? Entonces deben estar a matar, porque si aquí con 100.000 y pocos habitantes tenemos cinco y allí tienen el triple y tienen tres, dos, vamos a decir dos, me gustaría saber cómo viven allí. Y nada, Alba, ahórrate esos comentarios del empoderamiento porque creo que no vienen al caso, ¿eh? No estás hablando con la persona adecuada. Muchas gracias, Noa. Pues vamos a someter a votación como la Vale. Ben. Ah. Que quede claro que en ningún momento insultei, simplemente din opinión de que dende o BNG consideramos que as obras que fai a Xunta en Ourense a maior parte son low cost, pero non insultei en ningún momento. Meridianamente vale, non claro. Considero que sexa un insulto eso. Pois sometemos a votación, como a enmenda non foi aceptada, está claro que non foi aceptada por Alba, a partir de aí primeiro temos que someter a votación a enmenda e despois a moción. Votos a favor da enmenda do Bloque Nacionalista Galego. Bloque Nacionalista Galego, votos en contra, o Partido Socialista e abstencións, Partido Popular e Democracia Ourensana. E agora procedemos á votación da moción en sí, presentada polo Partido Socialista. Votos a favor. Votos ahora é a moción. Perdón, ahora es la moción en sí misma. Claro, a enmenda. Cuando la enmienda no es aceptada hay que votarla y después se vota la moción. Xustamente. Votos a favor da moción. Partido Socialista. Votos en contra, Bloque Nacionalista Galego, e abstencións, Democracia Ourensana e Partido Popular. Perfecto, pois vamos xa á seguinte moción, que é a punto a 5.6, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ás medidas que debe adoptar o Goberno Municipal relativa á mellora de seguridade na cidade. Subimos un minuto, espera un segundo. Quen vai a defender por parte? Esperamos aí. Quen vai a ser o defensor desta moción? Noelia. Pois, cuando queiras, tes a palabra. Bueno, buenos días a todos. Hoy el Grupo Municipal del Partido Popular trae a este pleno un tema que creemos que es fundamental, ¿no?, para cualquier ciudad, que es la seguridad. Porque podemos tener las calles más bonitas, que no es el caso, las plazas mejor reformadas, que tampoco lo es, o las mejores rampas mecánicas, pero si las personas no se sienten seguras, esto todo sirve de poco. Y es cierto, y ya me adelanto, que si tomamos como referencia los índices de criminalidad del Ministerio del Interior, algunos de ustedes podrán decirnos que estamos generando una alarma innecesaria, porque ya lo han hecho en alguna ocasión, pero nada más lejos de la realidad. Lo único que queremos hacer hoy es ser la voz de los vecinos de la ciudad y pedir en este salón de plenos que se pongan todos los medios por parte del Concello de Ourense para darles soluciones. Porque la inseguridad no solo se mide con números y con estadísticas. Los vecinos también son una buena medida y a ellos también hay que pulsarles. Ourensanos y ourensanas que no salen con tranquilidad a la calle, malestar de los comerciantes que ven sus negocios asaltados, y el alcalde empezó este pleno mandándole un mensaje de ánimo a un comerciante de esta ciudad, e impotencia por parte de los hosteleros del casco histórico que llevan meses denunciando problemas y que a día de hoy siguen esperando una respuesta. Hace meses que dimos voz a la preocupación de los vecinos de Río Arnoya por la ocupación de las naves de Adif y la situación que estaba generándose alrededor de esas naves. Robos, atracos, destrucción de mobiliario público e incluso varios incendios que hicieron que tuvieran que desplazarse hasta allí los bomberos intencionados. Y se dio una solución gracias a la denuncia del Partido Popular. Por lo tanto, señores concejales, vamos a partir de la base de que Ourense no es una ciudad insegura por definición, porque no lo es. Pero es cierto que a día de hoy camina hacia un escenario preocupante. ¿Y saben por qué camina hacia ese escenario? Lo hace porque no se puede mirar para otro lado cuando hay problemas. Cuando hay problemas hay que tomar decisiones y hay que actuar. Y por supuesto, no dejarlos pasar. Hoy lo que les pedimos desde el Grupo Popular es que se pongan en el sitio de esos vecinos. Voy a nombrar a O21 y a Ponte porque es en donde más se acusa este problema. Vecinos que evitan pasar por ciertas calles y a ciertas horas, o que hablen con los comerciantes que están hartos de robos y que algunos hasta se sienten inseguros dentro de sus propios negocios a las 8 de la tarde, por ejemplo, que ya ha oscurecido. Por eso nosotros hoy lo que traemos aquí no es ninguna locura, traemos medidas concretas, medidas realistas y necesarias en estos momentos y perfectamente asumibles por quien tiene en estos momentos la oportunidad de gobernar, ¿no? Pedimos más presencia policial en horas y días laborables en los barrios de la ciudad. Si la gente ve policía en las calles, aumenta su sensación de seguridad. Y de la misma forma, si los delincuentes ven policías en las calles, señor concelleiro de Seguridade Cidadá, pues se lo piensan dos veces antes de actuar. Yo creo que es algo de sentido común. Pedimos mejor coordinación entre administraciones, que la policía local y los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado colaboren de verdad con protocolos claros y con protocolos efectivos, que se cubran las vacantes de la policía local. Yo les felicito por haber renovado ese convenio hoy con la Xunta de Galicia, por haberlo aprobado por unanimidad esta mañana, pero es imposible que sin efectivos se pueda garantizar la seguridad de la ciudadanía. Les pedimos un informe, hagan ese informe para ver si son necesarios más policías en Ourense y también abran de una vez esos procesos para cubrir la promoción interna de la escala de mandos. También mejoren la iluminación y las medidas de seguridad en puntos sensibles. Yo les pongo un ejemplo y pueden ir a comprobarlo cualquier día a partir de hoy. Les pongo un ejemplo: en el barrio del Pino, además de la oscuridad que hay en el entorno, hay plantados unos arbustos enormes en ese parque que impiden ver a medio metro de las personas lo que hay. Ha habido varios sustos y, por lo tanto, creemos que el Concello de Ourense tiene que actuar en esos sitios. Y les pido también que escuchen a los vecinos. No puede ser que pidan citas y que no se les conteste, no pueden ser que no tengan respuestas a sus quejas y no puede ser que la única forma que tengan de ser escuchados sea poniendo denuncias en las redes sociales. Es muy moderno, pero desde luego que no es un canal efectivo ni un canal oficial de la Administración municipal. Y reitero, para que no nos acusen de nada, me quedan 5 segundos, denme 10 más. No es Ourense... Me da 10 segundos más, alcalde, gracias. Ourense no es una ciudad insegura por definición, pero camina hacia un escenario preocupante. Entonces, a quien le toca tomar en este momento decisiones no puede seguir mirando para otro lado ni haciendo como que no pasa nada, porque hoy es un robo, mañana es una pelea en la calle, pasado será una agresión y la seguridad es un derecho. Y gobernar significa garantizar ese derecho. Nada más por mi parte y muchas gracias. A continuación, el BNG, señor Luis Seara, cuando quiera. Ben, bueno, esta é outra das mocións recurrentes do Partido Popular e ten algo bastante de demagoxia, non? Porque a verdad que retorcen un pouco os datos. O que fixo a concelleira na súa exposición foi o que se denomina por a venda antes da ferida. Está recoñecendo que Ourense e os datos que din que Ourense é unha das cidades máis seguras e que baixou a conflictividade son certos, mais por outra parte fala de percepción social. Entón, bueno, cando os datos non xogan ao seu favor, falan de percepción social e cando a percepción social non reafirma o que eles queren escoitar, entón agárranse os datos. Bueno, pois esta é unha cuestión que é bastante recurrente. Efectivamente, e eu comparto esa tese, Ourense é unha cidade segura, evidentemente, con focos de inseguridade, como en todas as cidades, como en todas as vilas do mundo. Pero tamén hai que recoñecer, e iso é unha evidencia tamén, nós o puidemos testar e constatar empíricamente, hai preocupación en determinadas zonas da cidade pola proliferación dos delitos nos últimos tempos. Bueno, sería longo e prolixo explicar cal é a casuística e por que se producen, pero bueno, eso digamos que o deixamos para outro debate, non? Falan en todo momento, e isto é algo que a mí me chamou poderosamente a atención, das obrigas do goberno municipal relativas á mellora da seguridade na cidade, pero obvian que a seguridade pública, que é sobre o que versa a moción, é unha competencia exclusiva do Estado. Outra cousa é que as corporacións locais, e así o explicita a Lei de Bases de Réximen Local, participarán no mantemento da seguridade pública nos termos que establece a propia lei. Por tanto, a función da Policía Local é colaborar na seguridade co resto das forzas e corpos de seguridade do Estado. Xo decía agora tamén a concelleira do grupo propoñente que hai un problema de base, non? Nós estamos falando de redoblar a seguridade pública na cidade, pero hai un problema, e ese problema é que temos unha plantilla da Policía Local que está mermada en canto a efectivos. Por tanto, difícilmente poderemos reforzar a presenza da Policía Local nos barrios con esta plantilla que temos, porque ou ben adicamos os poucos recursos humanos que temos a reforzar a seguridade nos barrios conflictivos ou a desenvolver o cometido fundamental para o que foron concebidas e para o que foron creadas estes corpos policiais, porque papas e sorber non pode ser. Eso témolo meridianamente claro. Vostedes din que se solicita ao xefe de Recursos Humanos un informe detallado en base ás peticións da necesidade da plantilla, no que avalía a situación e se é necesario incrementar a plantilla. Bueno, que é unha necesidade, eu creo que é unha evidencia, non? Que non fai falta pedir ningún tipo de informe, non? Pero ademais é que xa se teñen presentado varios informes de necesidade ao longo dos últimos anos, non? En 2015 xa gobernaban vostedes, en 2020 e tamén posteriormente hai informes nos que avalían e piden a necesidade de incrementar a plantilla, en 2024 varias veces. Neses informes xa se prevía que de non convocar as prazas o servizo veríase afectado, non? Por tanto, bueno, esta é unha cuestión que tamén ten sido recurrente ao longo dos anos. Falan no segundo punto, concretamente, de coordenación, non? Bueno, eu creo que o problema, probablemente o menor dos problemas no Concello sexa o da coordenación entre forzas e corpos de seguridade, o cal non quere dicir que non deba incrementarse. Polo menos pola información da que nos dispomos, todas as semanas hai reunións da Policía Local e Nacional, hai xuntas locais de seguridade que se realizan ao longo do ano, nas que participan representantes das asociacións de veciños. Por tanto, bueno, isto é solución ao problema? Non. Evidentemente, insisto que o problema de base está na merma de efectivos. Espera, remata, Luis. E, por último, din que se poña que se reforce a iluminación e medidas de seguridade nos espazos públicos. Bueno, eu creo que esta é unha medida necesaria, porque unha iluminación eficiente tende a disuadir a delincuencia e xera seguridade para as persoas residentes, pero gustaríame trasladarlle unha pregunta ao concelleiro para que aproveite e me poda contestar no seu turno de intervención. No mandato pasado colocáronse cámaras de seguridade en distintas zonas do Concello. Que eu saiba, nas termas na zona de Reza, no polígono do 21 e no propio edificio da Policía Local, que sorpresivamente un espazo no que hai armas non había cámaras. Non? E eu a pregunta é: vostede pode garantir que esas cámaras que se colocaron, que costaron miles de euros, están a día de hoxe operativas? Mais nada nesta primeira quenda. Moitas grazas. Por parte do Partido Socialista vai a ser Natalia. Ben, Cando queiras. eu quería comezar tamén dirixíndome a voceira do Partido Popular e coincidindo neste caso coa miña compañeira do Bloque Nacionalista Galego. Sí, e con todo o cariño e o respecto, as obras que leva feito a Xunta de Galiza en Ourense son totalmente low cost. Ourense non se merece un pendello de estación de autobuses, nin tampouco as obras que se realizaron na Avenida Otero Pedrayo, nin ese parcheo do Estadio do Couto, nin tampouco a chapuza que se fixo na circunvalación este de Seixalbo. Eu creo que nos merecemos moito máis e nos estamos aquí para reivindicalo. Pasa que vostedes, supoño que o non gobernar no Concello de Ourense aínda, pois teñen que vender ese fume é o que lle mandan desde Santiago, que son os que mandan. Pero nos estamos aquí para decilo, dende a responsabilidade política que ostentamos. Isto tamén ven, o tema da seguridade, ven un pouco a colación con esa campaña política que pretende estender o Partido Popular desde Madrid hasta Galicia. E isto é así. Dende un tempo a esta parte, a campaña política do Partido Popular en materia de seguridade consiste, primeiro, xerar alarma, segundo, vir a colgarse medallas das xestións magníficas que fan os corpos e forzas de seguridade, independentemente de quen dependa, e logo, neste caso concreto do Concello de Ourense, quedar ben coa policía local, co corpo da policía local. E así llo manifesto. Ourense é unha cidade segura, os datos están aí. Precisamente o Partido Socialista, en agosto do ano pasado, coñecendo efectivamente un repunte importante de incidencias en certos barrios, como son os da Ponte, o 21 e o Pino, foi dos primeiros, ao igual co Partido Popular, que non fomos precisamente a sacar a foto á Rúa Ría Arnoia, onde un dispositivo levaba moitísimo tempo traballando para darlle solución a ese problema dende a subdelegación do goberno. Non foi grazas ao Partido Popular, foi grazas ao traballo dos corpos e forzas de seguridade. Que pasa? Que vostedes van ali a sacarse a foto e a xogar a ser Ana de Banden, todo es mentira. Señores, isto é a cidade de Ourense e nos coñecemos todos e todas. Vale, en agosto do ano pasado nos poñíamos de manifesto a nosa preocupación polo repunte de incidencias nesos barrios. Tamén exixiamos e traíamos unha moción a este pleno, varios puntos dos que vostedes traen, que se coordinasen mellor as administracións, o Concello, a Xunta, a subdelegación de Goberno, que ante este repunte de incidencias se aumentara esa presenza policial, especialmente na Ponte, que o notamos, sobre todo, dende a chegada da alta velocidade a Ourense, fai relativamente pouco tempo, e tamén desde que está ese pendello de estación de autobuses, que dá pena velo e dá pena ver a situación da xente que se atopa ali, especialmente deambulando en horario nocturno, as cousas como son. E por todo iso creemos que é conveniente que se coordinen as administracións, pero tamén lle poñíamos deberes ao goberno municipal e coincidíamos todos os grupos políticos en que hai dun tempo a esta parte un deterioro nos servizos básicos nos barrios e no rural da nosa cidade. E pedíamos melloras na iluminación, melloras na limpeza, melloras no desbroce, o que vostedes volven a pedir agora. Que cambiou de antes agora? Que vostedes agora implementan e din que hai un problema na plantilla policía local. Miren, non compre pedir ningún informe. Os datos están aí desde fai tempo e vostedes non fai moito tempo tamén cogobernaban no Concello de Ourense con Democracia Ourensana. A día de hoxe, na relación de postos de traballo do Concello de Ourense hai 144 prazas, postos, como queiran chamar, para policía local. Insuficientes, por qué? Porque segundo a normativa europea, da Unión Europea, de 1,8 policías por cada milleiro de veciños, teríamos que ter 189. Segundo a Federación de Municipios e Provincias, teríamos que ter polo menos, bueno, o que temos ahora serían 13 efectivos menos, 157. É dicir, que en calquera caso e ante calquera normativa a plantilla da policía local é insuficiente no Concello de Ourense. Así que non veñan a descubrir a pólvora. A promoción interna leva paralizada tamén certo tempo e hai que implementala, pero bueno, vamos a ver, eu entendo que lles produza preocupación hoxe, pero que a nós fai tempo que non la produce e por eso exiximos Muy bien. Por el grupo de gobierno, Antonio, cuando quieras. Gracias, alcalde. Vamos a ver. En 2022, ya gobernábamos nosotros, entraron 15 nuevos policías. En 2023 se trajo un inspector por movilidad. Y en 2024, el año pasado, ascendieron 2 inspectores a inspectores principales. Esto en relación al punto 1 y 2. Sí, sabemos que tenemos una necesidad en la plantilla, pero nosotros estamos haciendo oposiciones y trayendo policías. Acabamos de votar todos a favor del convenio con la GAS porque se publicaron 15 plazas, 10 y 5 de movilidad. Esperemos que estén aquí estos policías el año que viene. Y seguramente el mes que viene se publique ya la promoción interna de 4 oficiales y 4 inspectores, un total de 8 mandos. Bueno, lo traéis hoy al pleno. A ver si pensáis que ahora el mes, cuando se publique, es gracias a vosotros. No, no es así. Esto lleva mucho trabajo ya de atrás. Entonces, esto en relación al punto 1 y 2. En relación al punto 3, aumentar la presencia policial. Vamos a ver. Nosotros tenemos una media por la semana entre 8 y 9 patrullas por el día. Esta noche, que es viernes, por ejemplo, ya hay un refuerzo y tenemos 6 patrullas. El sábado tenemos 7 patrullas, que esos son 14 policías en la calle, más el mando, más el que está en la sala de comunicaciones. Después, cuando hay eventos, como por ejemplo el carnaval, pues se refuerza con más gente. Este lunes tuvimos a la noche 28 policías locales en la calle. Y no solo es la policía local, también había otros tantos policías nacionales. Lo que no podemos hacer es agotar los recursos de la policía local, como muy bien dijo Seara, en la seguridad ciudadana, cuando es la competencia es del Estado, no es nuestra. Nosotros colaboramos. Entonces, la policía local tiene muchísimas más funciones que hacer a lo largo del día. Sí, las zonas preocupantes, pues tenemos una patrulla permanente en la zona norte. Hay una patrulla permanente, pero, repito, no es nuestra única función. Con respecto al punto de mellorar a coordinación entre as administracións, vale. Pues es que más no se puede coordinar ya. Hacemos, ya lo explico también Seara, hacemos reuniones semanales con la Policía Nacional, tenemos también emisoras compartidas. Cuando se hacen eventos siempre hay reuniones previas. Tuvimos esta semana el carnaval, hicimos reuniones, hicimos un puesto de mando avanzado en los que estaban bomberos, policía local, la empresa de vigilantes de seguridad, la Policía Nacional. El lunes por la noche vino el comisario, vino su delegado de gobierno. Acordamos un punto que fue bastante interesante para mejorar un poco la seguridad, acordamos cerrar la rúa Ramas Carvajal al público para que pudieran acceder los vehículos y los policías en caso de que hubiera una emergencia en la Plaza Mayor o en la parte de abajo de Santa Eufemia. No sé, comunicación hay total. Hacemos controles de alcoholemia y de drogas coordinados con la Guardia Civil, llevamos el tema del biogen también con la Policía Nacional y también hacemos otras actuaciones que no se pueden hacer públicas. Entonces, colaboración del 100%. El siguiente punto, decís, establecer canales directos de comunicación con los vecinos. Canales directos. Tenemos la web oficial del ayuntamiento, que ahora tenemos una plataforma que se llama Fala co teu alcalde, que está todos los días, pues la gente escribe sus inquietudes, sus dudas, pone ruegos, alguna queja también hay, lógicamente. Para los que no son tan tecnológicos, hay la vía telefónica. ¿Quieres apuntar? 988 38 81 00. Llamas al ayuntamiento, sale la centralita, te contesta pues, una persona y te ponen en contacto con el departamento que sea y te atienden al momento, salvo que sea una consulta de urbanismo que tiene que haber un arquitecto, pues te dan cita para dentro de unos días, pero el resto se soluciona al momento. Luego hay otra vía, que es la de venir aquí presencialmente, también se atiende a todo el mundo, aquí en información, atención al ciudadano o en registro, y también puedes meter un escrito por registro que se va al departamento que le corresponde y se atiende. Después hay una quinta vía, que es que la mitad de la población de Ourense tiene el teléfono del alcalde y siempre están llamándolo y él deriva a los concejales los casos. Y luego el punto número 6, reforzar la iluminación. A ver, como dijo antes Ana, esto es un poco también mezclar churras con merinas. Vale, es de seguridad ciudadana, sí, si cae una rama de un árbol es seguridad ciudadana, si hay un agujero en la calle es seguridad ciudadana, pero bueno, no corresponde realmente con esta concejalía. De todas maneras, se está haciendo un pliego, creo que me dijo Fran, y saldrá en breves la reposición de toda la luminaria de la ciudad. De momento nada más, Luis, no te puedo contestar todavía. Bueno, pues nada. Vamos ya al siguiente turno de 4 minutos, baja. Entonces, es Noelia, ¿verdad? Cuando quiera, Noelia. Bueno, gracias. Yo creo que quedó bastante claro los puntos que traemos hoy aquí, que vamos a someter a aprobación. Yo creo que son puntos realistas, señor concejal de Seguridad Ciudadana. Le puse un ejemplo, el Parque del Pino, le hablé de la falta de iluminación, le hablé de que en el entorno he plantado unos arbustos enormes que a 50 centímetros no te permite ver, a 50 centímetros de una persona no te permite ver lo que hay detrás. Eso es una competencia municipal. La Constitución española dice que la seguridad ciudadana es una competencia del gobierno, de la nación. Lo dice tal cual, pero ustedes pueden colaborar. Y cuando pedimos la colaboración, la pedimos para que se haga de forma efectiva, para que no haya duplicidades, para que se optimicen las actuaciones que hacen los policías, que me constan que hacen bien su trabajo. Lo que pedimos es optimizar. Le pedimos que vayan a los barrios, los policías. Usted, hay más policías el fin de semana que por la semana. Le pedimos que vayan a los barrios, que se bajen del coche. Y le dije, además, que es de sentido común, que si los delincuentes ven a los policías se lo piensan dos veces y que si las personas ven a los policías tienen mayor seguridad. Y después, ocurrencia y demagogia, señor Seara. Eso es lo que opina, o lo que opinó cuando empezó usted su intervención, de la falta de seguridad que sienten los ciudadanos, que es una ocurrencia y que es una demagogia. Se lo transmitiremos de su parte. Pero dijo primero ocurrencia y demagogia para después reconocer que hay preocupación en algunos sitios de la ciudad. Fue todo un poco un sinsentido, ¿no? Para después reconocer que había un problema, pero lo más sorprendente fue que después usted leyó punto por punto todo lo que vamos a someter hoy a aprobación y dijo literalmente que todas las medidas eran necesarias. A ver, ¿en qué quedamos? Si somos ocurrentes, si somos demagógicos, si son necesarios. Porque lo que usted fue argumentando es un copia y pega de lo que propone aprobar hoy el Partido Popular. Para el que le haya seguido. Y el que no le haya seguido, yo le pido que vuelva a ponerlo, porque como esto se retransmite para todos los vecinos y vecinas de la ciudad, que vuelva a ponerlo y que vea cómo lo que usted al principio acusó de demagógico y de ocurrente, al final acabó leyendo punto por punto y literalmente dijo que todas las medidas eran necesarias. Yo, al final, lo que creo es que ya ni nos escucha. Bastante más que la seguridad les preocupa llevarle la contraria al Partido Popular. Y el resto de lo que pasa en la ciudad, a usted se la trae. Con tal de llevarle la contraria al Partido Popular es suficiente. Y otra incoherencia. Pedimos que hagan un informe desde los servicios de personal para saber si son necesarios más policías locales. Y usted dice que no hace falta informe, que es una evidencia. Es un espíritu de contradicción, porque cuando yo hablo de la sensación de seguridad, esa evidencia no le vale y nos remite a los datos oficiales. De verdad, el que se pare 5 minutos a escucharle es para echarse a correr. Mire, y señora concejala del Partido Socialista, el Partido Popular fue a denunciar en el mes de agosto la ocupación. El Partido Socialista tardó un mes en reaccionar, fuimos el día 5 de agosto y el Partido Socialista salió diciendo el 28 de agosto el PSOE acusa al PP de generar alarma con la ocupación en Ourense. 28 de agosto, tardaron más de 20 días en reaccionar desde que salió el Partido Popular. ¡Caramba! Pero es que el 31 de agosto, 4 días después, el Partido Socialista ya pedía abordar el aumento de la inseguridad en Ourense. El Partido Popular fue, el Partido Popular reactivó a los vecinos, escuchó a los vecinos, primero acusaron al Partido Popular, pero después no le quedó más remedio que escuchar a los vecinos y ustedes mismos pedían abordar el aumento de la inseguridad. Por lo tanto, hay que ser un poco más coherentes con lo que decimos aquí. Y es una moción recurrente, pues la vamos a recurrir todas las veces que haga falta mientras no se pongan los medios efectivos y los ciudadanos tengan en la calle una sensación de tranquilidad. Eso, por descontado, y que les quede claro. Muchas gracias. A continuación, BNG, por favor, señor Luis Seara. É maravilloso cando hai alguén que interpreta o sentido das túas palabras, non? E a concelleira do Partido Popular acaba de facer unha interpretación libre respecto do que eu dixen. Eu claro que dixen que son as raíñas da demagoxia, porque utilizan os datos a mantenta tal e como lle interesa. Neste momento, como os datos de respecto da inseguridade non son os que vostedes quixeran, pois entón din que, bueno, é la percepción social. Se a percepción social di o que vostedes non queren escoitar, entonces el problema son los datos, agarran a los datos. Iso foi o que dixen eu. En todo caso, agradézolle que vostede interprete perfectamente, como acaba de facer, as miñas palabras dos meus silencios. Non? Eu dixen, e repito, que o problema de base está, para mí non está, e para o BNG non está na falta de coordinación, que sempre é mellorable, senón en que temos unha plantilla mermada. E sorpréndeme, concelleiro, que non me poda contestar a unha pregunta como a que lle acabo de facer, si están operativas as cámaras nesas tres zonas da cidade. Porque eu entendo que a estas alturas, home, o concelleiro de Seguridade debería de saber si esas cámaras están funcionando e están operativas, porque se puxeron aí para algo, con unha finalidade concreta, e porque ademais costaron, bueno, un diñeiro importante, non? Pero como estamos falando de seguridade, eu creo que, home, deberíamos de... Eu agradeceríalle sair deste debate con esa cuestión resolvida, non? Falaba tamén de que hai máis presenza policial, non? Durante a semana, e isto ten que ver tamén co que plantexa a propia moción do Partido Popular, non? Que di aumentar a presenza policial especialmente nos días laborables e nas zonas máis afectadas para disuadir condutas delictuosas e mellorar a resposta ante incidentes. Bueno, hai unha cuestión que me imagino que vostedes repararon nela, que é que o actual cadrante de traballo, que por certo non é do agrado do alcalde, ou así o ten manifestado, aínda que despois recolleu cable, fai que paradóxicamente Ourense teña máis presenza os fins de semana, os sábados e os domingos, que un día laborable. E ese, bueno, pues é un problema, claro. Axuda o sábado pola noite nas zonas de ocio a que haxa máis policías? Sí, pero o que vostedes evidentemente piden na súa moción, non? Nos días laborables, pois efectivamente ten que ver, bueno, pues con un cadrante laboral que acaba provocando pois esa situación, non? Establecer canles directas de comunicación cos veciños e os sectores afectados para escoitar a súa preocupación e buscar solucións adoptadas a cada barrio. Bueno, sería o ideal, non? O ideal sería que a policía local fora o que debe ser, unha policía de proximidade, pegada ao territorio e cercana á xente, non? Algo que, por certo, está ocurrindo en outras cidades do país. Se ben, evidentemente, parece unha utopía cos recursos humanos actuais cos que conta agora mesmo a policía. Por tanto, bueno, pois eu creo, e insisto, que nos chama a atención, bueno, que non haxa unha soa referencia ao resto das forzas e corpos de seguridade do Estado cando se fala dunha moción exclusivamente en termos de seguridade na cidade, as súas razóns. Bien. Siguiente turno de intervención es para el Partido Socialista. Noelia, cuando quieras. Natalia, también con N, otra literación. Bueno, pois, collendo guantes, señora concelleira do Partido Popular, coincido nunha cousa con vostede, aínda que pequemos en ser recorrentes, sí que hai que traer ás veces que faga falta os temas importantes da cidade a este salón de plenos. E tamén lle digo, poden traer todas as mocións que trouxo anteriormente o Partido Socialista ao pleno as veces que queiran. Esta é a mesma, engadindo algunha cousa máis que a que trouxemos en agosto do 24. O noso contacto cos veciños, a verdade é que directo, igual que supoño que é o seu, non? E aquí non se trata de que foi antes, o ovo ou a galiña. En temas como este, que é o de seguridade e a preocupación, xa non vai na nosa condición de representantes públicos, sino na nosa condición de veciños e veciñas de certos barrios. Vai implícito en nós. E por eso temos esa preocupación, pero non creo que sea o apropiado colgarse medallas que non nos corresponden. Eu creo que igual que hai unanimidade política neste e noutros temas que haberá hoxe, espero e supoño, tamén a debería haber para darlle as grazas ou decir de quen é o mérito. No caso de Río Arnoia, eu entendo que vostedes teñan un interés especial porque, bueno, xeraron unha alarma importante. Río Arnoia non descubriron vostedes o problema, levaba moito tempo traballando nel con discreción e silencio os corpos e forzas de seguridade da nosa cidade. Eles son os que teñen o mérito, non nós, nin vostede, nin o Partido Socialista, nin o Bloque Nacionalista Galego. Deberían ter un pouco máis de Digo eu que se tapen un pouco, vamos, que non se pode sacar rédito estas cousas. En canto á policía local, o mesmo. A radiografía está feita. Se vostedes queren informes tamén da situación da plantilla, eu creo que están aí. Vostedes coñecen a situación porque hai informes do xefe de Servizo de Recursos Humanos e creo que tamén do director xeral anteriormente e que son relativamente recentes. Si temos 144 postos na actual RPT, estamos en menos de 45 no que debería ser a normativa europea, por suposto que hai carencias. E non é suficiente coa OPE 2024, señor concelleiro, porque esos 20 efectivos non poderán, e vostede o sabe pola tramitación de o que leva estas cousas e o trámite que teñen que pasar, hasta finais do ano 2026 non estarán incorporados, sen contar o índice de xubilacións inminentes neste ano e medio que queda por diante. É dicir, se o déficit é importante, vai ser maior dentro dun ano. O que quere decir tamén é que durante este tempo, e supoño que vostedes farían todo o que estivo na súa man para que fora así, debería haberse sacado unha nova relación de postos de traballo, uns novos orzamentos e aumentar, como corresponde, o número de efectivos da policía local. E iso é responsabilidade súa porque levan 5 anos gobernando. Igual que mellorar os servizos básicos nos barrios, que teñen un carácter disuasorio en canto á delincuencia e os roubos, é así. Canto mellor este a cidade, menos actos vandálicos e menos actos deste tipo se producen. O que non quere decir que poidamos evitar que se produzan. E fundamental, que se coordinen nestas xuntas locais de seguridade e que traballen conxuntamente para que Ourense siga sendo a cidade. Bueno, nada, simplemente matizar que le toca a Antonio. Y después yo. Antonio, cuando quieras. Nada, solo decirle a Noelia que en este caso la moción en contra nuestra o para haber más efectivos de policía local, sí, somos conscientes de que hacen falta y para el año que viene volveremos a renovar, pero yo creo que esto se tiene que dirigir al Gobierno central, al PSOE, que son los que tienen que dotar de más policía nacional aquí en la ciudad de Ourense. Y se lo agradecería mucho un amigo mío que lleva 17 años en Madrid. Y Luis, es que no te escuché bien antes. Yo sé que hay unas cámaras en la jefatura de la policía que funcionan perfectamente. No escuché donde habías dicho en el otro lado, de todas maneras, aunque yo sea el concejal de seguridad, no tengo que saber dónde hay cada cámara en cada punto. Entonces, claro. Nada. Bueno, pues yo creo que uno de los problemas que tenemos, primero, dos cosas. Ourense es una de las ciudades más seguras de España, entonces poner en cuestión la ciudad de Ourense creo que no tiene sentido. Es como lo de la limpieza. Bien es cierto que es distinto porque en la seguridad hay números. Entonces, claro, lo que es medible no es opinable y los números arrojan que Ourense es una de las ciudades más seguras de España. Ojo, también es verdad que es debido a unas circunstancias, que es una ciudad del interior, con una población X y donde también pues tenemos una media de edad alta, con lo cual también hay una correlación, ¿vale? O sea, quiero decir que el mérito no es exclusivo de las fuerzas de seguridad del Estado, sino de las propias circunstancias de la ciudad, ¿no? Eso es cierto. Pero luego otro tema importante también que tenemos que reseñar es el tema de las competencias, que es una auténtica locura. El otro día lo comentaba yo con el tema de los colegios, no tiene esto sentido. Resulta que las competencias en educación es de la Xunta de Galicia, pero los ayuntamientos tienen que poner los conserjes, la limpieza, el mantenimiento de los colegios de primaria, no de secundarios. Esto es una locura. Oiga, por favor, si usted lleva la competencia de educación, lleve todo, no me venga aquí con reinos de taifas pequeñitos, ¿no? Lo mismo ocurre con la seguridad. Si la seguridad es del Estado, en este caso, oiga, lleve usted todo. No, resulta que como no ponen la suficiente, en diversas ciudades la policía local tiene que reforzar. Y hombre, no debería ser nuestra labor. Como bien dijo antes Antonio, la policía local tiene mucho más cometidos que seguridad. Sin embargo, tenemos que reforzar porque el Estado español no envía suficientes efectivos, que desde luego la Policía Nacional hace una gran labor y tiene una excelente labor con sus mandos, con el comisario, con los que estuvieron y con los que están, y esperemos que con los que estén. Igual que la relación con la Guardia Civil es excelente, como bien visto que hoy aquí en el acto del 8M que tenemos previo, pues vinieron dos mandos de la Guardia Civil. Vale, pero ellos no tienen culpa de que no le envíen más efectivos. Entonces, realmente, si ahora mismo se dotara desde el Estado español más efectivos de policía nacional, la policía local no tendríamos que dedicar la policía local a esos recursos y los podríamos destinar pues a optimizar más otros propios del municipalismo, ¿no? Entonces, eso para empezar, ¿no? Creo que estamos haciendo una gran labor porque estamos reforzando con muchos efectivos algo que debería hacer el Estado español cuando nosotros somos la administración pobre. Y luego, por otro lado, para que ustedes vean lo que es el galimatías de todo este rollo de las competencias, es un ejemplo de lo que sucedió el otro día con el incendio. El otro día, por desgracia, hubo un incendio en la Avenida de Santiago. Gracias a Dios no hubo ninguna víctima, ningún daño personal, que es lo más importante, y a partir de ahí hubo que realojar a unas personas. Entonces, a partir de ahí, en el realojamiento, hay competencias municipales y autonómicas, y ahí empieza el caos, que es lo mismo en la asociación, es un caos total, ¿no? Pero resulta que la primera intervención inmediata es del ayuntamiento. Entonces, el ayuntamiento, creo que obramos de maravilla, en el sentido que esas personas se realojaron ya en un hotel los primeros días, y luego, pues, a los que lo necesitaron, que muchos dijeron que no, que ya iban por sus propios recursos, se le alojó en un apartamento provisional, ¿no? Con lo cual nadie quedó en la calle. Y la Xunta de Galicia llamó desde el primer momento, la Xunta de Galicia hay que reconocer que estuvieron ahí al momento, pero no podían resolver la inmediatez de la Xunta de Galicia, porque ellos tenían una serie de bonos en donde si esas personas que estaban en la calle querían asistencia, la Xunta de Galicia lo único que les daba era que alquilen un piso y luego ellos tienen un bono para pagarle a posteriori el piso. Pero claro, nadie te alquila un piso de la noche a la mañana y menos hoy con lo difícil que es. Con lo cual, la Xunta de Galicia sí que daba servicio, pero no inmediato. Pues hay tal rollo en las competencias que las personas se ponían nerviosas, al pesar de los que los relajamos en un hotel y en unos apartamentos, y está aquí que salen en la radio hablando y decir, el ayuntamiento nos dejó colgado y quien estuvo siempre a nuestro lado fue Noelia, del PP. Hostia, te quedas alucinado. O sea que resulta que la Xunta de Galicia no hace nada, el ayuntamiento les atiende, les da todos los realoja y es a quien nos critica, ¿no? Y me llama la señora y digo yo, dígame, y sí, le di mi teléfono, pero le di mi teléfono, ¿qué necesita? Pero hable antes, por favor, con los concejales, que son los que saben los detalles. Los estoy llamando y no me cogen. Estoy con ellos, miramos el móvil, no tenía ninguna llamada perdida. Y sale con Noelia, Noelia sale en la radio hablando, sí, aquí estamos apoyando, pero si la Xunta de Galicia no hizo nada, es para alucinar. Lo digo por este rollo de las competencias con seguridad ciudadana, que claro, que realmente no podemos olvidar la brújula. La brújula es que la seguridad ciudadana es del Estado español, en Galicia, en Euskadi y en Cataluña no, la principal. Pero en Galicia la seguridad ciudadana es del Estado español. Oiga, y cuando pasa algo, la gente nos echa la bronca a nosotros. Oye, que hay una pelea que no. Oye, perdone, que la responsabilidad del Estado español. Bastante hacemos con reforzar, que mañana mismo, si quisiéramos, podíamos retirar a la policía local todos los trabajos de seguridad ciudadana. No tendríamos por qué hacerlo, si quisiéramos. Porque la responsabilidad es del Estado. No, no lo olvidemos en este tipo de mociones, ¿no? Nada más. Alusiones, ¿quieres hablar? Muchas alusiones no fueron, ¿eh? Pero bueno. Coge, sí, Noelia. A veces no hace falta hablar mucho tiempo para aludir y por encima hacerlo mal. Yo no he salido en la radio hablando, en ningún momento, en ningún momento. Primera alusión. Y segundo, ya que usted ha sacado el tema, yo quería. Salí hablando de que tú eres la única que le ayudaste. Bueno, pero usted ha dicho que yo había salido en la Ah, radio pues me hablando. confundí. Yo Vale. no he salido en la radio hablando. En todo caso, si algún vecino pues me ha agradecido que yo estuviera allí, porque no estuve como concejal, estuve como Noelia y como vecina. Te identificaste, Bueno, no, te no, identificaste siempre bueno, como perdón, concejala, perdona. Perdón. No, no, concejala y diputada. No, perdona. No, perdona, No, no. Te identificaste como concejala y diputada. No pasaba por aquí Noelia, no pasaba por aquí Noelia. Alcalde, Vale, perdón, pues si no la gente, le agradezco, como ciudadana pasaban de ti. Le Hay que tener agradezco. morro, ¿eh? Yo pasaba por allí. Le agradezco a esos vecinos pues que hayan tenido ese reconocimiento. Hombre, pues yo no, porque realmente, primero, tú como ciudadana poco les ayudaste, porque tú hablabas en nombre de la Xunta de Galicia y realmente los vecinos tendrán que agradecer a quien realmente les solventó la papeleta, que fue el Ayuntamiento de Orense. Es decir, los recursos, porque, oiga, no se los resolvió el alcalde ni los concejales. Realmente quien se los resolvió a esos vecinos son todos los ciudadanos de Orense, que son los que apoquinan, señora. Y viene la Xunta de Galicia que no pone un euro y aquí estoy yo. Y ahora tiene el morro de decir en un pleno, yo como ciudadana. Joder, macho. Bueno, vamos ya a votar. ¿Votos a favor de esta moción? Bloque, PP, PSOE, Democracia Ourensana, abstención y ningún voto, ni nadie en contra. Nos vamos ya con la última moción y después vamos a ruegos e preguntas en este pleno. Bueno, la última moción es unha moción del Grupo Municipal del BNG relativa á demanda dun novo emplazamento para o punto de encontro familiar de Ourense. Esta moción, entonces, que é a 5.7. Quen a vai defender, por favor? Vai a defender Erea Blanco. Entón, son 5 minutos. Por favor, Erea, cando queiras. Bo día. Hoxe, neste pleno de marzo, vimos falar de algo que nos preocupa profundamente. Falamos da situación do punto de encontro familiar de Ourense, un servizo que, lonxe de cumprir os seus obxectivos de protección e facilitación, está fallando masivamente, fallando ás mulleres, fallando ás crianzas e fallando ás familias. O sistema de apoio e protección de mulleres vítimas de violencia machista en Galiza precisa dunha fonda análise e de ver que está fallando en materia de atención, protección e acompañamento. Os puntos de encontro familiar son un recurso imprescindible para a nosa sociedade. Segundo o decreto 96/2014, o punto de encontro familiar debe ser un espazo neutral e que facilite o relacionamento entre crianzas e familias en situacións de crise. Esta relación entre as familias dáse, en moitos casos, con mulleres vítimas de violencia machista que, por unha lei absolutamente neglixente, son obrigadas a compartir a custodia das súas crianzas cos seus agresores. Como dicía, o punto de encontro familiar ten que garantir a seguridade e o benestar das crianzas. Ademais, ten que ser un espazo que prevea situacións de violencia, porque se dan, e que informe e derive a servizos especializados tal e como se recolle na Lei 11/2007. Porén, a realidade do punto de encontro familiar de Ourense está moi lonxe de rexirse por estas leis. Desde o seu traslado no ano 2013 á Casa da Xuventude, en Celso Emilio Ferreiro, este servizo arrastra problemas estruturais que afectan gravemente ás mulleres e ás crianzas que acoden a este espazo. É evidente que o emprazamento non é idóneo e as instalacións non son adecuadas para garantir a privacidade e a seguridade. E é por isto que desde o Bloque Nacionalista Galego queríamos traer isto hoxe aquí, porque a situación actual do punto de encontro familiar é inadmisible e hai que deixar de poñernos vendas nos ollos e atender as cuestións que importan. No actual punto de encontro danse situacións de revictimización de mulleres e crianzas. As mulleres supervivintes de violencia machista son tratadas como divorcios conflictivos no punto de encontro familiar, ignorando a violencia machista, ignorando a obriga de ter a perspectiva de xénero na atención que lles compre. E isto non só perpetúa a violencia, senón que é un claro exemplo de violencia institucional. Tamén o actual emprazamento implica unha ausencia de privacidade e confidencialidade, como comentaba. A Casa da Xuventude é un espazo excesivamente exposto, que non protexe a intimidade das persoas que acuden aí. E, ademais, isto é especialmente grave cando falamos de casos de violencia machista, onde a privacidade é clave. E disto xa advertiu a Valedora do Pobo Galego no seu informe anual, recoñecendo que se podían mellorar as infraestructuras do punto de encontro familiar de Ourense para garantir que funcionase correctamente. E tamén poderíamos falar de que sentido ten colocar un punto de encontro familiar na Casa da Xuventude, non? Porque se pode dar un caso que é moi curioso, que ademais de que expós as crianzas e que pode haber unha crianza que ten que acudir ao punto de encontro para ser recollida por unha proxenitora, mentres que se atopa cos seus compañeritos de clase que están indo a unha actividade da propia Casa da Xuventude, o cual é unha absoluta locura. E xa non vou entrar en que o propio servizo do punto de encontro familiar se nega sistemáticamente a coordenarse con outros servizos sociais, sanitarios e demais que tratan coas familias. E tamén non vou entrar en que ás persoas do punto de encontro familiar non se lles exixe formación específica en tratamento de vítimas de violencia machista. Isto sumado a que é un servizo externalizado, primeiro que levaba Eulen e que desde fai pouco leva a Fundación Diagrama. Entón, entendemos que compre atender as demandas urxentes desta cidade, tamén desde o Concello, e instar a Xunta de Galiza a que busque un novo emprazamento, porque o actual é moi deficiente e nos parece moi pouco garantista. Ubicado no centro da cidade, sen espazos de aparcamento, cun espazo reducido e compartido con outros. E, ademais, é que o feminismo da cidade leva anos pedindo unha nova ubicación para o punto de encontro familiar, alertando das situacións de violencia institucional que se producen. De feito, a propia Marcha Mundial das Mulleres iniciou unha campaña no ano 2019, fai 6 anos, para demandar un novo emprazamento do punto de encontro e sinalar á Consellaría as situacións de violencia que se estaban dando no propio. E 6 anos despois, o punto de encontro segue no mesmo sitio e a Consellería segue sen dar resposta ni solución a unha cousa que eu creo que debería ser evidente caer de caixón para todo o mundo, non? Igual que non queremos que o CIME este nunha carnicería, pois o punto de encontro non pode estar na Casa da Xuventude. Entón, non podemos seguir ignorando que nesta cidade se dan situacións de violencia no punto de encontro. Sigue un pouquiño e rematas. Que polo momento e a esperas de que abra o de Verín é o único da provincia e que o punto de encontro entendemos que ten que ser un espazo seguro, profesional e eficaz e non un lugar onde se perpetúen a violencia e as agresións. Obrigada. Gracias, Erea, por a exposición. Por parte do Partido Socialista, María, cuando queiras. Grazas, Aníbal. O enfoque da moción dende o punto de vista dun partido como é o Bloque Nacionalista Galego era confuso ao noso xuizo. A explicación da concelleira do Bloque Nacionalista Galego deixou un pouco máis claro, pero eu quería facer fincapé nunha cousa. Os puntos de encontro familiar que surxiron alá polos anos 90 servían para situacións de ruptura conflictivas. Agora se amplían, ademais de que sexan un punto de entrega e recollida de menores, dos e das menores, tamén para as visitas tuteladas e as visitas supervisadas. Ben, os puntos de encontro familiar, dende logo, teñen numerosísimas carencias, sobre todo se temos en conta que é un servicio que está externalizado, é dicir, está privatizado pola Xunta de Galicia e, polo tanto, os profesionais que traballan no punto de encontro, por moito que dependa, porque moitas cousas das que pasan neste país, nesta comunidade autónoma, nesta cidade, dependen da boa vontade e da vontade individual das persoas e dos profesionais, lóxicamente, un servicio externo á Xunta de Galicia non se pode coordinar co noso servizo sanitario ou cos nosos servicios sociais porque non son persoas que estén dentro do sistema. Pasa un pouco para que nos entendamos como coordinador xeral do Concello de Ourense. Este é un tema. Os puntos de encontro familiar facilitan e dan unha resposta a un conflito judicial e, tal e como dixo a compañeira, son un punto de encontro neutral onde se dá unha mediación e unha intervención entre a familia para que normalicen esas relacións unha vez que chegue o proceso de separación. Isto non ten absolutamente nada que ver, dende logo, hai que mellorar o servizo, hai que mellorar a capacitación profesional, debería de ser íntegramente público e é posible que este moitísimo mellor noutra ubicación, dende logo, sei que esta cidade dispón dela, que estou segura de que sí, cun mínimo de vontade política. Correcto, ben. Isto non ten absolutamente nada que ver co tema da violencia de xénero. Cando nunha situación de conflicto familiar intervén a violencia de xénero dende un punto de vista, ao mellor, non compartido por todos os que estamos aquí, a neutralidade non é posible. Os puntos de encontro familiar non son o espazo o que un neno ou unha nena teña que ir a visitar, por o tempo que sexa, a un agresor de violencia machista. Ben é certo que en moitos casos é unha cuestión de tramitación administrativa, temos que estar de acordo coa presunción de inocencia. Ben, quizás neste tema no que hai nenos e nenas por o medio, deberíamos de ser máis ambiciosos e un maltratador non é un bo pai. E mentres non se decida se o é ou non o é, os nenos e as nenas teñen que estar completamente á marxe, porque a revictimización das mulleres e o uso destos espazos para o síndrome de alienación parental, que os profesionais que traballan ali non existe policía, non hai xente de seguridade que apoie aos profesionais, non hai un sistema de gravación e estes espacios empréganse na maior parte dos casos nos que está inmiscuída a violencia de xénero, que o 40% das persoas que acoden a un punto de encontro familiar ten unha medida de protección, a muller e os nenos. Temos unha lei que di que eses rapaces son víctimas de violencia de xénero. Xa hai. E temos unha lei que impide que exista unha mediación e unha neutralidade entre as víctimas e os agresores. E temos unha lei, así mesmo, que debería de retirar de oficio a custodia aos pais que sexan denunciados por unha cuestión de violencia de xénero. Sempre coa presunción de inocencia, pero antes incluso que a eso está a protección dos nenos e das nenas. Porque hai rapazas nesta comunidade autónoma que durante máis de 17 meses tiveron que asistir a puntos de encontro familiar a reunirse co seu proxenitor e posteriormente acabaron condenados por abusos sexuais e por agresións sexuais. Entón, se cadra, a ubicación do punto de encontro non é o maior destes problemas e o que deberíamos de abordar é que unha situación que deu solución no ano 94 para un divorcio conflictivo no que o mellor o teu marido che foi infiel, entonces estás enfadada ou viceversa, non ten absolutamente nada que ver con situacións na que se dan problemas de dependencia toxicolóxica, de saúde mental e moitísimo menos en temas de violencia de xénero. Polo tanto, en temas de violencia de xénero, os puntos de encontro familiar non deberían sequera de existir e deberíamos exixirlle aos responsables de política social na nosa comunidade autónoma e ao Concello de Ourense e á Diputación de Ourense tamén, porque aínda que non teñamos competencias directas, todos podemos apoiar nestes temas, por exemplo. Remata, remata. Con temas educativos. Entonces, o punto de encontro familiar para temas de entrega e recollida de menores, visitas tuteladas, ten que mellorarse, por suposto, porque está en condicións infrahumanas, porque o personal non dispón dos recursos suficientes por parte da Xunta de Galicia, porque ten numerosos problemas. Pero no tema de violencia de xénero deberíamos de encontrar outras alternativas que non sexan achegar as crianzas ao seu agresor, de ningunha das maneiras. Gracias, María. Por parte do Partido Popular, Ana, cuando queiras. Ben, eu creo que volvemos a estar mesturando cousas que non, evidentemente, María, que estamos mesturando cousas que son non teñen nada que ver e ademais estamos a falar dun tema que é o suficientemente sensible como para mesturar deste xeito as cousas. Como vostedes se explicaron, os puntos de encontro familiar son un servizo que facilita e preserva a relación entre os menores e as súas familias, pois cando nunha situación de separación, perdón, divorcio ou noutros supostos de interrupción da convivencia familiar, o exercicio do dereito de visitas vese interrompido ou o seu cumprimento resulta difícil ou conflitivo. Polo tanto, somos moi conscientes de que os puntos de encontro familiar son un servizo fundamental, xa que o seu obxectivo principal é a normalización desta situación conflictiva que afecta a nenos, a nenas e adolescentes na relación coas súas familias e, ademais, son un recurso totalmente gratuito para as familias usuarias. Actualmente, a rede de puntos de encontro familiar de Galicia está composta por 8 centros, todos eles de titularidade da Xunta de Galicia, 7 nas grandes cidades e un na comarca do Barbanza, pero é que, ademais, dende a Xunta estáse a traballar na posta en marcha de 3 novos puntos de encontro familiar, e precisamente un deles é en Verín, onde hai unha demanda suficiente a nivel comarcal e que suporá efectivamente unha reducción nos tempos de desplazamento das familias respecto da situación actual. E no caso concreto do punto de encontro familiar de Ourense, temos que dicir que realiza intervencións con decenas de familias e ata o de agora a Xunta de Galicia non ten constancia de ningunha queixa nin reclamación por parte desas familias usuarias sobre a ubicación deste recurso. E que é ademais un espazo que pasa desapercibido, polo que non se victimiza as familias. É un espazo onde se preserva a privacidade e se mantén a discreción. Non é cuestión de poñelo agora no taboleiro público como fan vostedes. O punto de encontro familiar de Ourense cumpre a normativa vixente e entendemos que cumpre a súa finalidade, dado que está funcionando con total normalidade axudando a moitas familias e, repito, sen queixas nin reclamacións de ningún tipo por parte das mesmas sobre a súa ubicación. Polo tanto, creo que despois de sinalar todo isto, o Partido Popular danos que esta moción é outra máis das que trae o Bloque Nacionalista Galego demandando cousas sen sentido, que son cousas sen sentido para eles que unha demanda da cidadanía ourensá. Polo tanto, nós non a imos apoiar. Gracias, Ana. E por parte do grupo de goberno, Noa Rouco, cuando queiras. Buenos días nuevamente. Bueno, en primer lugar, dar gracias a María por la aclaración, sobre todo por separar esos casos de violencia de género que efectivamente Ningún niño debería tener la custodia del padre habiendo sufrido violencia de género en su casa, deberíamos de separar esos casos. También, bueno, por eso, aclarar sobre todo que esta prestación es para facilitar la mediación entre familias, que en algunos casos habrá ocurrido y habrá, pues, precisamente una negligencia al permitir que esa custodia continúe así, con lo cual gracias por aclararlo. Por el resto, bueno, en principio sí que creemos que debería de cambiarse el punto de ubicación para poder preservar la privacidad y para que sean realmente espacios seguros y adaptados para quienes lo necesitan. Al final son puntos en los que hay mucha carga emocional para las familias que allí acuden, precisamente, pues, es por problemas que efectivamente nombró María, no siempre tienen que radicar en la violencia. Y además, lo que también, no sé si lo dijo Erea, que realmente sabemos que no cuentan con el personal suficiente cualificado para llevar a cabo todo lo que allí sucede, tampoco hay las jornadas que se demandan, es decir, no hay tanta oferta como demanda para poder acudir al punto de encuentro, y sobre todo pongo hincapié en el tema del personal, porque sin ellos no se puede garantizar que eso sea un lugar seguro, que pase lo que pase allí, va a ser un lugar, pues, cómodo para las familias, y repito, tiene muchísima carga emocional como para que se tome a la ligera, como si fuese únicamente un lugar de visita, no es solo eso, para esas familias es mucho más. Por lo tanto, aparte de poner el foco en lo de cambiar la ubicación, sobre todo de la disponibilidad, que haya personal formado, pues tanto en mediación como en violencia de género, etcétera, que como dijo Erea, no lo están. Y bueno, decir que precisamente como está en el decreto de cartera de servicios sociales, el tema de infancia y adolescencia apoyan el encuentro familiar. Al tratarse de un servicio público, realmente la Xunta debería dar un servicio público de calidad. Entonces, bueno, por nuestra parte nos encantaría hacerle llegar la petición a la Xunta, igual que muchas otras que le tenemos, pero todo eso solo puede ser si se dignan a recibirnos y atender a nuestras peticiones. Muchas gracias, Noa. Un minuto menos y Erea, cuando queiras. Sobre o que explicaba María, que foi o que dixen eu de que a lei era neglixente, porque sí que permitía, non é a lei que sí que é certo que foi modificada, pero a día de hoxe, aínda que sobre o papel non tería que pasar, porque a lei non o permite, pero que pasan dúas cousas, que por unha banda ou non se detectou ou non se denunciou, ou pola outra que os xuíces impoñen a custodia por riba do Pacto do Estado e da lei. Entón, bueno, alégrome que estemos máis ou menos todas de acordo. Eu sei que non son todos os casos os que de violencia machistas as que van ao punto de encontro, pero un 40% é unha animalada en porcentaxe. É case a metade das crianzas que están acudindo a ese punto de encontro, que, insisto, é o primeiro, o sea, o único que hai na provincia, aínda que o PP leve prometendo desde 2019 o de Verín, xa 5 ou 6 veces van, esas crianzas teñen que facer un montón de quilómetros, e que para min ten que ser unha situación terrorífica de verdade, ter que acudir a ese punto de encontro. E sobre a ubicación, sorpréndeme un pouco a posición do PSOE, porque foi unha reclamación tamén histórica do Partido Socialista, mover o punto de encontro en Ourense, que ademais é que eu creo que ten todo sentido, que debería ter facilidades, pois o que dixen, para aparcar, máis intimidade, eu non creo que sexa nada íntima esa rúa. Entón, bueno, eu creo que sí que había que pensar niso. E logo, sobre o último que estaba comentando a Noa, eu vou ler un cacho do informe anual da Valedora, que pon, da exposición dos feitos obsérvase que o persoal do punto de encontro, estamos traviesos cos móviles hoxe, logra acadar un acordo entre os pais para o réxime de visitas dentro da disponibilidade do punto de encontro familiar, que por certo sí que veu de ampliarse no 2022 ou no 2020, xa non me acordo, porque era de 4 días ou 7 da semana, pero aínda así sigue sendo insuficiente. Bueno, que solamente pode facilitar unha hora por semana para poder exercitar tal dereito, e recomenda poñer a disposición dos proxenitores infraestructuras suficientes para o correcto exercicio deste dereito. Iso é evidente que as infraestructuras non son suficientes, e a ver, que ningún universo colle na cabeza compartir un punto de encontro que é un espazo hostil no que se pode producir violencia, no que non están preparados para que se produza e aínda así se produce, cunha casa da xuventude, que, quero dicir, non é o BNG pedindo tolemias, é o BNG traendo un problema que Ana pensa que non é da poboación ourensá, pero que efectivamente é tanto en canto o feminismo galego e o de Ourense, a Marcha Mundial das Mulleres fixo unha campaña en 2019 porque se estaban dando situacións de violencia institucional no propio punto de encontro. Entón, bueno, iso. Obrigada. Bien, a continuación, por favor, es el PSOE y será María. Era que eu igual é que non me explico ben porque sempre vou pa diante, pa atrás, tes que desculpar. O Partido Socialista estamos a favor, estamos de acordo con cambiar a ubicación do punto de encontro familiar no caso de que se atope unha ubicación máis axeitada, pero non no caso de violencia de xénero. A moción do Bloque Nacionalista Galego está moi centrado, porque sí que son a meirande parte dos casos que asisten aos puntos de encontro familiar, son mulleres e nenos que teñen ordes de protección e son víctimas de violencia de xénero. O menor dos problemas que ten un neno ou unha nena que acude a un punto de encontro familiar co seu agresor é onde este. A ubicación actual é axeitada ou non? Bueno, para casos de violencia de xénero hai moitos colectivos feministas que piden que este tipo de puntos de encontro estén en zonas moi céntricas, moi ben iluminadas e moi concurridas, porque se empregan para agredir as víctimas porque saben a que hora van a ir e se empregan para alienar aos cativos e as cativas. Son temas distintos. Nós, dende o Grupo Municipal Socialista, dende logo, penso que é evidente, estamos a favor de calquera tipo de mellora que se poda facer en temas de benestar social, en temas de igualdade e moitísimo máis en temas que afecten aos nenos e ás nenas e de protección dos nenos e das nenas. Simplemente poñer en consideración que os puntos de encontro familiar non son, independentemente de onde se ubiquen, o sistema máis axeitado para o tratamento dos nosos nenos e das nosas nenas. E que, dende un punto de vista político, o que deberíamos de intentar dende os nosos distintos cargos é fomentar novos sistemas, non nin de mediación, nin de intermediación, nin de neutralidade nos casos de violencia de xénero, senón que se apliquen as leis vixentes na actualidade. Polo tanto, se dende a Xunta de Galicia, se dende o Concello de Ourense, se dende a Diputación Provincial, se implementan mellores recursos e servicios para este servicio que debería de ser público, íntegramente público, debería de estar dotado de maiores recursos e, dende logo, debería de contar cun espazo amable para eses rapaces e rapazas que se reúnen cos seus pais e nais cos que teñen un problema de convivencia puntual, non nun caso de violencia de xénero, porque ningún neno nin nena debería de estar cunha persoa susceptible ou condenada por malos tratos. E o que plantexa a moción é que o incremento de casos de violencia de xénero fai que este punto de encontro teña que cambiar a súa ubicación. Non, este punto de encontro ten que cambiar a súa ubicación, mellorar as instalacións, mellorar os recursos humanos, materiais e económicos dos que está dotado por parte do organismo público responsable, o que sexa. Pero dende as institucións deberíamos de mellorar o sistema de protección dos menores e das menores víctimas de violencia de xénero, porque se nen sequera somos quen de facer cumplir a normativa vixente é que temos un problema moi grave. E de verdade que a revictimización das mulleres e que esos nenos e nenas teñan que acudir a esos puntos de encontro é unha ratonera, este onde este. Penso que, sobre todo dende a esquerda, e dende todas as formacións políticas que non son nin de esquerdas nin de dereitas que se queran sumar, deberíamos de verdade de mellorar polo menos, porque eu sei que todos estamos de acordo neso, que os nenos e as nenas gocen da máxima protección en todos os eidos. Por eso, eu, como facedes fincapé no cambio de ubicación, é un tema extraordinariamente relevante. Muy bien. Y finalmente, Noa Rouco, de Democracia Ourensana y Grupo de Gobierno. Nada más que añadir. Pero si es por adhesión. Ah, perdón, me confundí. Es Ana Méndez del Partido Popular, pido disculpas. Nada, eu moi breve. Evidentemente, o que di vostede, concelleira, todas as cousas son susceptibles de mellora. Neso estamos totalmente de acordo, pero aquí estamos a falar o que pide o Bloque Nacionalista Galego é un cambio de ubicación. E eu repito, nós non temos ningunha queixa por parte das familias usuarias, ningunha soa, señora Erea. E ademais, a localización na que está agora, e non unha Como din vostedes, de poñelo nun sitio específico, tal, vamos a ver, esa localización non estigmatiza, non estigmatiza. Outra cousa é o que pensen vostedes. E logo despois, simplemente un apunte, xa que se non entendín mal, creo que vostede me nomeou falando de feminismo ou algo así dixo, eu xa lle digo que son feminista como a que máis ou millor máis que vostede. Vale, gracias. Nada más que decir por parte del grupo de gobierno. Así que votamos. ¿Votos a favor? Es BNG, votos a favor. Votos en contra, ninguno. Y abstención. Ah, votos en contra, Partido Popular, votos en contra. Y abstención, Democracia Ourensana y Partido Socialista. Bien. En el punto número 6 tenemos mociones de urgencia, que no hay ninguna, con lo cual pasamos ya al punto número 7, que sería parte de información e impulso general. Aquí estamos en el tema de ruegos y preguntas, con lo cual cada grupo puede efectuar o bien 6 ruegos, o bien 6 preguntas, o mezclados. Entonces, un segundiño, por favor. Vamos a intentar contestar a todas y en caso que no se puedan contestar al momento, pues nada, se contestará por escrito. Entonces empezamos con el BNG, por favor, y empezamos con la 1. Un segundo. Luis Seara. Sí. Voulle pedir al alcalde que faga un exercicio de retroacción. Ruego ou pregunta? É unha pregunta, unha pregunta. Pregunta, vale. Es una pregunta que empieza rogando, reconoce que despista. Bueno, a Dios rogando e con el mazo dando. Imagínese que vostede, por un momentiño só, que vostede é o portavoz da oposición e que ten coñecemento de que nun espazo público está sendo xestionado por unha empresa a cal non ten contrato co Concello. Como actuaría vostede unha vez coñecido ese feito? Bueno, usted se está refiriendo, ya queda contestada una pregunta, entiendo que a la cafetería de la Pajarera. Bueno, recuerdo que esta cafetería estaba alquilada por 100 pesetas al año y nosotros le hemos alquilado eran 5 por 12, en torno a 60.000 euros, es decir, 10 millones de pesetas al año. Lo hemos pasado a alquilar a una peseta al año a 10 millones de pesetas y en los últimos meses ha habido impagos. En esos impagos creo que ya ha habido un embargo de Hacienda para que esta gente pague, con lo cual son, creo que no sé cuántos meses hay de deuda ahora, pero de todos los años que he estado alquilado, creo que lo que queda de deuda son unos meses. Vale, y ahora con esos meses que quedan de deuda, estamos ya procediendo con el tema administrativo para licitar otra vez y licitar y que pare esa irregularidad. Esa es la pregunta. Punto, la segunda. La segunda, como lle pode cobrar vostede a unha empresa coa que non hai ningún tipo de relación contractual? No, nosotros no cobramos una empresa, el que tiene la deuda embargada es... No, ahí hay una empresa gestionando... No, el que tiene la deuda embargada es el original, y esa que le embarga Hacienda y es el que al parecer ya llegó a un acuerdo con Hacienda y con nosotros para pagar, y creo que lo prorratearon en distintos meses para pagar. Después, que la otra empresa se ha hecho pagos a cuenta, esos pagos a cuentas van a cuenta del original, del que deuda. No tiene nada que ver una cosa con la otra. Nosotros no le vamos a cobrar. Empresa, hay una empresa que non ten contrato co Concello. Bueno, pero por eso, pero es que nosotros a quien reclamamos es al otro, al que le cedió a la empresa. O outro non existe, xa. El otro sí que existe porque hace poco se me acuerdo en Hacienda. No. A ver, señor, esto no es un diálogo, estos son ruegos y preguntas. Entonces usted pregunta y yo respondo, y nada más. Entonces esto no es un diálogo, señor. Yo ya le he respondido. Si usted me contradice, pues ya lo dirán la siguiente vez, señor. ¿Para qué me pregunta si no me hace caso? Esto no es un debate. Usted me ha preguntado, pero me parece perfecto. Si no le gustan mis respuestas, no tiene derecho a la palabra. En el siguiente pleno dirá, mire, que usted mintió en este pleno. Pero, señor, esto no es un debate, esto no es una tertulia. Por favor. Ruegos y preguntas. Tercera. Ay, por favor, tercera. Teño que decir que minte porque ya bueno, yo digo que no, esto no es una tertulia. Y yo digo que no, señor. A Xunta de Goberno a ver, estos son ruegos y preguntas. Ben. Vimos tamén de coñecer que o Consello da Xunta acaba de aprobar recentemente a declaración de área rexurbe. Quería preguntarlle cales foron os criterios para a elaboración da proposta, tendo en conta que unha boa parte da zona histórica que estaba delimitada no PPOU queda fora dese ámbito de declaración. Bueno, pues intentaremos responder al momento. Fran Lorenzo, por favor. La limitación fue consensuada con técnicos de la Xunta de Galicia. Nada más. Cuarta. Como deberían saber, este ano 2025 foi declarado como ano Castelao. A pregunta é se teñen previsto desenvolver algún tipo de programación con motivo desta conmemoración do ano Castelao. Pues creo que el otro día ya habló Armando por el tema de la Xunta de Galicia de ese tema, el Parlamento, por el tema de Castelao, pero a nivel municipal no tenemos contemplado nada. No. Ben. No. Quinta. Ben, un rogo. No día de onte, a través das nosas deputadas e deputados no Parlamento, presentouse unha proposición non de lei na que instamos á Xunta a adopción das medidas necesarias para garantir a actividade da Escola Infantil A Casiña, ubicada no barrio das Lagoas, que ven de anunciar o cese de actividade, feito que está a xerar unha fonda preocupación entre as familias e o persoal que ali traballa. Tendo en conta que todos os aquí presentes... Responde tú. Dime, estamos vendo, por favor, perdón. Tendo en conta que todos os aquí presentes temos representación no Parlamento, no Pazo do Hórreo, pregámoslle que se sumen á nosa iniciativa no tocante á defensa e o mantemento desta escola infantil integrada na rede pública de escolas infantís da Xunta. Moi bien, tomamos nota do rogo. Punto número 6. Ben, nos últimos días, outro rogo... Perdón, un segundiño, que está facendo... Perdón, por favor. Luis Seara. Outro rogo e último. Vale. Nos últimos días asistimos con asombro a unha nova actuación da Xunta de Galiza, desta volta para embelecer a contorna do Centro de Saúde da Ponte. Cando pensábamos que xa viramos todo, resulta que empregáronse como alcorques das árbores neumáticos vellos en lugar de erva natural, céspede artificial, co que iso significa no tocante á xeración de microplásticos e contradicindo ademais as recomendacións europeas nese ámbito. Pregámoslle, alcalde, que en nome da corporación emita unha queixa formal ao goberno galego ante unha nova actuación absolutamente lamentable. Moi ben. Gracias, señor Luis Ardo Benegá. Partido Socialista, por favor, que Natalia Benítez, cando queira. Non falta nadie. A ver, a primeira, na última xunta de área de urbanismo, dicíase por parte do concelleiro que ia a comezar de cero co chamado PEPOU, que todo feito non valía para nada, máis ou menos nestas palabras. E o que queríamos preguntar hoxe, cales son os cambios que queren introducir neste documento o Goberno Municipal que encargarán externamente. Ben, Fran Lorenzo, por favor. Pues como dije en Junta de Áreas, se informará debidamente en cuando se convoque la comisión, que será, yo preveo que o finales de este mes o principios del que viene. Muy bien. Segunda, por favor. Tamén un rogo, como saben, iniciáronse as obras tan demandadas da Rúa Alejandro Pedrosa e rúas colindantes, e os veciños o que demandan son sobre todo varias cousas que eu creo que son sinxelas por parte do Goberno Municipal e que lles rogamos as atenda, que trasladarlle información permanente sobre os futuros cortes que se produzan na circulación, que tamén se lle informe debidamente a eles e ao resto da cidadanía de Ourense das novas rutas de autobús que terán que cambiar con motivo da duración das obras, que poden durar preto de un ano e creo que debería avisarse con antelación, e tamén que se fagan as modificacións pertinentes no proxecto inicial, que en algún caso, por poñer un exemplo, no tema das sardineiras se ubican nas infografías que están á vista na rúa diante de saídas de garaxes e aparcamentos. Polo tanto, que rogámoslle que se coordinen ca veciñanza, que as obras discurran con normalidade e a máxima información por parte do Goberno Municipal. Creo que ya se está haciendo todo eso. El punto número 3, por favor. María, un segundiño. Sí, por se nos poden explicar ou aclarar, ou por escrito ou agora, no tema de todos os servicios públicos que están concesionados mediante xestión indirecta, a marxe de que están en precario ou non, os que se están licitando actualmente cámbiase o sistema de xestión indirecta mediante o réxime de concesión a un contrato de servizos directamente. Era para saber que criterios se empregaron e por qué aí existe ese cambio. Xa comentamos en xunta de área, pero como non temos resposta, pois a ver se agora hai máis sorte. Sí, Fran Lorenzo. Ese criterio lo marca la ley de contratos de 2017, que cambió y solo considera concesión de servicios cuando se transfiere riesgo operacional y el resto pasan a ser contratos de prestación de servicios. Vale. Muy bien, pues ahí lo tiene, señora. Los criterios son seguir la ley. El número 4, por favor. Dúas preguntas breves. A primeira é para cando a modificación bases axudas das entidades sociais 2025? Perdona, repite la pregunta. Sí, para cando se vai a facer a modificación ou sair pública a modificación das bases a axudas a entidades sociais? Bueno, nuestra idea es, estamos con el criterio, nuestra idea es, como sabe, hemos ampliado la ayuda de ayudas sociales en relación a los anteriores presupuestos, cuando gobernaba el PSOE y el PP, y nuestra idea es hacer que sean muchas de ellas nominativas. Es muchísimo más y es lo que estamos. Ahora estamos con los presupuestos, esperemos presentar los próximos meses y va todo en esa línea. Vale, ya. El 5, por favor. Sí. A canto ascenderon os gastos do Entroido? Si xa podemos Pues todavía no lo sabemos, no sabemos a cuánto ascendieron los gastos del Entroido, todavía no lo sabemos. Pero que duda cabe que hemos aumentado mucho los recursos puestos en juego en relación a otros carnavales que se hacían con otros grupos de gobierno. Por eso, cuando unha vez Arujo me dice o Entroido sigue sindo o mesmo que antaño, non é o mismo porque o diseño é distinto, realmente conseguimos revitalizalo e ademais gastamos moito máis, co cual non se pode, é dificilmente comparar cos anteriores, non se pode. Estamos poñendo máis recursos. O número, xa non sei se 5 ou 6. Barquero, 6. Bos días a todos. Señor alcalde, durante moitos anos vostede fixo fincapé en que mercar o complexo deportivo do Bamio era un grandísimo negocio e unha magnífica oportunidade para o Concello. Pois ben, visto que esa instalación está no centro da investigación da trama de hidrocarburos, gustaríanos saber se vostede ou algún membro do grupo de goberno mantivo reunións cos propietarios do complexo e, de ser o caso, con quen e cando. Bien, pues respondemos por escrito, pero si está interesado en ese tema, lo volveremos a traer aquí para que vote a favor. Esperemos, que vote a favor. ¿El qué? A ver, nosotros seguimos estando interesados en comprar la instalación del Bamio porque creemos que es muy interesante para Ourense. Entonces, lo que sí le pido, esa pregunta se la contaremos por escrito, pero deduzco que, si está interesado, que nos votará a favor cuando lo traigamos aquí para comprar. Esperemos, Vale. Vostede sigue sin entender nada. Eu estoulle preguntando polo tema xudicial. Le estoy diciendo, les pondremos por escrito. A nosa opinión sobre o Bamio xa o sabe dende fai moito tempo. O sea que importa un carallo o tema de fondo que hai que comprar o Bamio. O único que quere é polémica. Non se confunda, non se confunda, señora. O sea, o Bamio importa un carallo. Non manipule, non. A nós interesa no todo o que acontece na cidade. Venga, muy bien. Oiga, de todas formas, no intente salpicarnos a nosotros con temas de su gobierno socialista corrupto con Aldama, con Coldo y estas historias. Oiga, que venga aquí un tío, porque resulta que esas personas que acaba de decir que están involucradas en el Bamio es gente fin al Partido Socialista y tiene los cojones de venir a preguntarme aquí si tenemos relación. Ya se la digo, es usted el que tiene relación, el Partido Socialista. Bueno, es usted. Bueno, ya conoce la expresión gallega, ¿no? Conoce la expresión gallega, vai falar de merdo que máis cagado está. Expediente judicial. Ah, estoy yo, no, estoy yo. Hostia. Ah, sí, está mi nombre allí. Jaco me quería comprar. Democracia Ourensana quería comprar y es el culpable. Bueno. Bueno. Es lo que más le gusta. Espera, que tenía el micro apagado, ¿podía repetir? No me repito. Bueno, vale. Está grabado. No, que tenía el micro apagado. Eso me recuerda al chiste de Barquero, el chiste que decía, mamá, mamá, en el colegio me llaman chulo. ¿Qué dices? Que no repita, hombre, que no repita. Bueno, el PP tiene 6. Ana Méndez, por favor. Ben, presentamos unha pregunta por rexistro xa cando se vai convocar o Consello Municipal de Servizos Sociais. Tamara, por favor. Vale, como xa sabedes e xa expliquei no anterior pleno, antes de convocalo teño que constituílo. Entón, primeiro estamos ca modificación das bases, que pasaremos ás asociacións. Unha vez que teñamos a aprobación das mesmas, procederemos ao nomeamento dos diferentes membros. No caso do Partido Popular xa se nomeou a representante no anterior pleno, non así do resto dos constituintes do Consello, para logo poder convocalo. Agora non podo convocar o que non está constituído. Muy bien. La 2, por favor. Fai un mes publicouse no Diario Oficial de Galicia a resolución da nova convocatoria do Plan Camiña Rural da Consellería do Medio Rural para o período 2025-2026. Este programa ten como obxectivo financiar as actuacións de mellora ou mantemento dos camiños municipais que dan acceso en calquera punto do seu trazado alo menos a dúas parcelas agrícolas. O Concello podería beneficiarse de cartos deste plan para arranxar estradas e queríamos saber se solicitaron vostedes estas axudas. No nos fueron solicitadas porque, bueno, las cantidades son muy pequeñas y el ayuntamiento es más la carga administrativa que lo que supone. Mira, el Barquero, luego tengo que responder una cosa. La 3, pero espera, Barquero, es que te respondo ahora, es que, a ver, dices por escrito, nosotros, la persona que compró el Bamio vino por el Ayuntamiento de Orense unas 15 veces, si te refieres a eso. O sea, vino por aquí unas 15 veces y a veces lo atendíamos, a veces no, porque era un poco pesado. Entonces, nosotros hemos intentado comprar el Bamio con distintos propietarios. Entonces, no sé si respondió la pregunta. Vale, o sea, ya no te contamos por escrito, te respondo ahora. O sea, los propietarios del Bamio hemos hablado con ellos. Hombre, yo no conozco todos los propietarios del Bamio, pero con al menos dos hemos hablado multitud de ocasiones para ver cómo podíamos hacer. Espera, no, que ahora ya no pregunto. Y luego te estoy respondiendo, ya por no escrito te respondo aquí. Y lo último que hemos sabido, hemos hablado con Hacienda para saber cuál es la deuda del IBI, para ver si procede embargar el Bamio y que pase a ser del Ayuntamiento de Orense sin tener que comprarlo. Entonces, creo que la deuda del IBI ahora mismo puede rondar los 300 y pico mil euros. Recuerden, nosotros habíamos dicho que queríamos comprarlo en torno a 600.000 euros. Bueno, pues a lo mejor con esa deuda ya podemos embargarlo y si no hay nadie que aporte esa liquidez, el ayuntamiento podría pasar a ser el propietario sin tener que desembolsar, porque nos debe muchísimos años de IBI. Vale. Concretas. Como veo que usted navega, que es lo habitual... A ver, repítelo otra vez. No, yo le hice una serie de preguntas, están grabadas. No, solo puedo hacer una. No me voy a repetir. Le quedaba una, como una serie, solo puedo hacer una. Bueno, pues una pregunta, está grabada. Repítela. Voy a repetirle la pregunta si está grabada. Si usted no presta atención, lo siento. Pero si quiere que se le responda ahora. Usted, señor alcalde, navega en este tema como en la inmensa mayoría de las cuestiones que se le plantean. Por favor, responda por escrito. Bueno, pues iba a contestar así, porque es mejor contestar al momento, pero ya que quiere por escrito, por escrito. La número 3 del PP, y disculpen por esta interrupción. En parte sí, en parte sí. Bueno, el careo que haya tenido lugar entre el alcalde y yo a lo mejor no está grabado, pero la pregunta que le hice tiene que estar grabada. Pero no la puede repetir. Repítela, hombre. No le... Repítela, Barquero, por favor, hombre. Gustaríanos saber se vostede ou algún membro do grupo de goberno mantivo reunións cos propietarios do complexo e, de ser o caso, con quen e cando. Ah, sí, que mantuvimos, sí. Claro que mantuvimos. Muchas, muchísimas, lo acabo de decir. Vale. Con quen e cando? Home, como lle vou dicir cando todas as veces que me reunín con ele? Por favor, resposte por escrito. No, non lle respondo por, non lle vou responder por escrito, xa estou respondendo agora. Mantuvimos moitas porque non salían de aquí, éramos pesados. Pero que pasa, que lle dá pavor. Pero que pavón? Lle dá pavor ter que viaxar o mellor hasta Salamanca? Mire, perdónese, no, eu nunca fun a Salamanca, pero teño ganas de ir. O sea que, fíjate, xa lle estou respondendo. Pois estou respondendo. O propietario que é de Salamanca, e eu nunca fun a Salamanca, teño moita ganas de ir, pois veu por Ayuntamiento de Ourense hai un mar de 10 veces, e era un pesadiño. E un tío moi agradable, nada máis, que nos decía co fillo que iba un campeón de karting e que quería comprar o Bamio, comprou un Bamio por o fillo. E nada máis, ao final nada. E fomos visitar o Bamio varias veces, polo menos unha ou dúas que estaba il ali. Nada máis. Siguiente pregunta, por favor. La 3 del PP. Estábamos por sacar palomitas, señor alcalde. Non é unha pregunta, é un rogo. Este é o paso da Vía Vella, chea de auga e sen limpiar, esvaran os veciños. Estas fotos son diante da farmacia de Opino, está o xardín sen limpar e a beirarrúa chea de verdín, tamén esvaran os veciños. Estas son fochancas na Rúa das Póutigas, no Paraíso. Esta é tamén na Rúa do Paraíso, vale, pola falta de mantemento de un desaugue, a situación na que se atopa a rúa. Polo tanto, nós o que... Pero que son cuatro ruegos, cuatro preguntas. Hizo un mi, pero que fixo aí? A ver, señor alcalde, que foi o que fixo? Esta é a mesma zona, deixeme acabar e remato pronto. Esta é a mesma zona, o noso rogo é que lle den solución canto antes a estes problemas, e se queren, xa fixo o traballo o Partido Popular, llo entregamos para que o solucionen tan pronto podan. Ao rematar o pleno lle facemos entrega das fotografías. Gracias. O cuarto rogo é que o día 18 de febreiro o Concello de Ourense modificaba a circulación na rúa Río Covas, pasando a ser dun único sentido descendente, entrando dende a Avenida de Santiago hacia Río Mau. Ubícase? No, pero bueno. Entón, es que non sei onde está Río Covas, sei onde está Río Mau, e Avenida Santiago. Río Covas é na Avenida de Santiago, a calle que hai para entrar a Río Mau. Pero se hai muchísimas para entrar a Río Mau. Para entrar a Río Mau, alcalde, só hai unha, porque a outra que hai de Río Mau é de saída. Bueno, para entrar a Río Mau se pode entrar despois, pode entrar por el Divino Maestro. En Río Xares. Bueno, que máis? En todo caso, o 18 de febreiro o Concello de Ourense modificaba a circulación da rúa Río Covas, pasando a ser de sentido único descendente, é dicir, dende a Avenida de Santiago a Río Mau. A nós nos parece ben que se pusiera de sentido único, que se deixen aparcamentos, pero estivemos cos veciños, nos piden algo razonable, nós o que lle pedimos agora é que o valoren, non? Supoño que haberá un informe técnico, pero por esa, os veciños desa zona, de Río Mau, de Río Camba, de Río Cova, Río Cenza, da Rúa 8 de Maio, a única saída que teñen ahora mesmo a Avenida de Santiago é Río Camba. E cando se chega, cando se peche o paso a nivel de Peliquín, se quedan alí pechados con unha única salida. Nós o que lle pedimos é que valoren que en vez de ser o sentido Avenida de Santiago, Río Mau, se faga Río Mau, Avenida de Santiago, por darlle unha salida a moitos veciños que viven. Bueno, primero, cuando aí pase lo de Peliquín, cuando lleguemos a ese puente, a ese río cruzaremos el puente. Por otro lado, la iniciativa no fue una iniciativa política, fue una iniciativa técnica de los técnicos, y bueno, lo miraremos, vale. El 5. ¿Fue idea tuya? Ah, me dicen que no, que fue iniciativa política. Dígame. Señor alcalde, hoy a la mañana dijo usted que la Molinera estaba el 80% del espacio libre. Sin uso, libre. Sí. Y que ahora explico por qué. Y que próximamente iba a estar lleno de funcionarios. ¿Qué departamento va a ir para allí? Pues lo estamos valorando, pero uno de los motivos por qué estuvo tanto tiempo vacío, porque tuvimos que hacer reformas porque al parecer se hacía falta una serie de baños por número de personas X y todo eso. Entonces ahora que más o menos ya está todo listo, yo creo que en el mes de abril ya pueden empezar a trasladarse los funcionarios. Y el número 6 no hay ninguna más, no hay una sexta, ¿verdad? Bueno, pues nada más, que tengan un fin de semana y se levanta la sesión.